Bueno, vamos a retomar logo o pleno no seu punto 17, que empezaríamos co punto de rogos e preguntas. Cun primeiro punto de rogo do BNG para que se habilite o aparcadoiro exterior do centro comercial das Cancelas para uso do CIP Monte dos Postes. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Bueno, este punto ten que ver con unha problemática específica no CEIP Monte dos Postes, pero bueno, que é común a outros colexios de Santiago e ten que ver coas dificultades no aparcadoiro para pais e nais nas horas tanto de entrada como saída dos cativos. En algúns centros educativos próximos a aparcadoiros públicos se ten habilitado unha solución por parte do Concello que eu creo que é moi positiva, que é a cesión de 15 minutos gratuitos en aparcadoiros como pode ser o de Xoán 23 para deixar os nenos poder recollelos. Noutros que non teñen próximo ningún aparcadoiro público como pode ser o Colexio de La Salle, chegaron a acordos entre AMPA e unha empresa privada que xestiona un parking privado colindante coa intermediación do Concello de Santiago de Compostela. Bueno, nos aquí o que vimos é a recoller unha demanda que nos teñen trasladado diferentes pais e nais do Colexio Monte dos Postes, así como a súa propia asociación de nais e pais, a respecto de que o aparcadoiro que hai habilitado para poder facer ese carga e descarga, entre aspas, de nenos e nenas, é absolutamente insuficiente e se están vendo que se está multando a moitos pais e moitas nais cando van a deixar os nenos. Por lo tanto, ocurríase como unha posible solución habilitar o aparcadoiro en superficie do centro comercial As Cancelas, que abre un poquinho máis tarde, por lo tanto, solicitarlle ao centro comercial, que xa está operativo esas horas, que pudera abrir a parte de arriba, non a de abaixo, un poquinho antes, para que os pais e as nais dese colexio puderan aparcar ali para ir a deixar os seus nenos e evitar os problemas que está vendo agora mesmo ca policía local. Moitas grazas. Xa tiñamos constancia da petición, de feito creo que os xoves da semana que ven temos unha xuntanza co xerente de Cancelas para falar do tema. O seguinte rogo é do Partido Socialista en relación co firme da senda peonil de Brañas do Sar. Emila. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde a todas e a todos. A senda peonil das Brañas do Sar, concretamente un tramo que vai desde a Ponte de Sar ata o remate do muro da parcela da Colexiata de Sar, ten un empedrado cuxo firme dificulta o tránsito de persoas con problemas de mobilidade e que precisan de cadeiras de rodas para os seus desplazamentos. Estes últimos días, representantes da Asociación de Esclerose Múltiple puxéronse en contacto con nós para denunciar as dificultades con que se atopan nos seus desplazamentos diarios. E entre eles mencionaron este tramo de senda, que non é un tramo moi longo, non chega a superar os 50 metros, e que con pouca inversión facilitaría o disfrute deste percorrido por parte de todas as persoas. Por isto, o meu grupo municipal presentamos hoxe ao Pleno da Corporación o seguinte rogo, e é que este Goberno municipal estude un cambio no firme en calqueira dos materiales que considere oportuno do tramo sinalado anteriormente, coa fin de que a senda urbana das Brañas de Sar sexa accesible para todas as persoas. Máis nada, moitas grazas. Gracias, Mila. Xan. Sí, estamos de acordo, interviremos nos próximos días dependendo da meteoroloxía e supoño que ao final se optará por unha opción de xabre aí na pista. Moi ben. Xabre. Vale. Berrade un pouquiño máis nas intervencións, porque non se escoitan, dende aquí tampouco se escoita. Vale. Hai ruido de fondo. Pasamos ao terceiro dos rogos, que é do BNG para arranxar dos lavadoiros en Laraño. Sí, vendo que se trata nesta ocasión dun rogo que nos fixo chegar a veciñanza de Laraño a respecto de dous lavadoiros que están en mal estado, que necesitan arranxarse, un deles en Lamas e outro a beira da igrexa. Nun deles é o problema da cuberta do tellado, da estrutura de todo o tellado moi deteriorada, e noutro é o filtracións de auga que ten e que fai que a xente se esvare. De feito, din que pode haber calquera día calquera accidente
precisamente, tanto polas tellas soltas como polo tema do chan húmido. De feito, eles levan pelexando para intentar que isto entre nos orzamentos participativos. Eu creo que, independentemente dos orzamentos ou non, son arranxos pequenos que se poderían facer directamente para intentar ter estes e outros lavadoiros que hai no conxunto do termo municipal, mais este xa digo porque non lo fixeron chegar directamente a veciñanza dali, non? Moi boa tarde a todos, compañeiros e compañeiras de corporación. Estas dúas fontes xa é unha demanda bastante histórica da veciñanza de Laraño. De feito, chegaron a estar incluídos nun par de memorias e de proxectos que se elaboraron dende o Concello en anteriores etapas, pero hai un problema coa súa titularidade. No caso da fonte que está próxima á iglesia, parece ser que pertenece a ese entorno, e no outro pois son múltiples propietarios. Dado que os arranxos que hai que facer ali non son excesivamente grandes, pois estamos, custosos, estamos intentando ver como podemos buscar a maneira de poder ter disponibilidade, aunque só sea para facelo nós como mantemento, porque é unha pena que estean así, efectivamente, estamos de acordo, e sería pois con 4 duros poderlle facer unha intervención que mellorara a acción, pero é un tema da disponibilidade. De feito, hai dúas memorias, unha de 2011 e outra de 2014, e nas dúas non poideron salir precisamente por ese tema. Pero estou con elo e espero poder desbloquealo nunhas semanas ou nuns meses. Gracias, Rafa. Di aquí a concelleira de Economía que 4 duros non son, o digo para transmitirche xa directamente na resposta. Ahora hai outro rogo que é o do Partido Popular para rematar os traballos de reposición do servizo de abastecemento na rúa entre Pexigos. Quen fai o rogo do Partido Popular? Anda, que me lié con la otra. No te preocupes. Un segundito. ¿Podemos cambiar el orden, por favor? Sí. Un pequeño... Non te preocupes. E hai un seguinte rogo do Partido Popular para a limpeza e acondicionamento urxente da ruela de Caramoniña. Pepa. Alcalde, compañeiros, boas tardes. A ruela de Caramoniña, situada nas proximidades do CEGAC, foi obxecto dunha profunda mellora no 2014-2015 para habilitar o pronunciado desnivel que conforma a pasaxe peonil e que conecta as rúas Valle Inclán e Touro, e que serve tamén para acceder ás hortas municipais, ás instalacións do Centro Sociocultural e tamén o Parque de Bonamar. As actuacións realizadas ofrecen unhos signos claros de abandono na súa limpeza e mantemento. As ervas e ortigas ocultan boa parte dos chanzos, pero o peor é o estado das construcións ruinosas que se encontran nas marxes e que lindan cos terreos destinados a hortas municipais. No seu interior, o que se pode acceder por ter forzados os valos e tapias colocados no seu día, acumúlanse gran cantidade de xiringas, envases de bebida e multitude de bolsas cheas de lixo e restos de todo tipo, o que constitúe unha amenaza para a saúde pública e un foco de contaminación que é preciso remediar canto antes. A situación podería ter sido moi distinta se o Goberno municipal actual tivera afrontado como complemento necesario das obras realizadas no pasado mandato a recuperación e consolidación das construcións abandonadas. Un proxecto que o propio Goberno inclui na programación da Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sustentable cunha previsión de investimento de 60.000 euros no 2017. Mentre se están a incumplir as previsións, non se acometen as actuacións de consolidación, a zona ofrece unha imaxe lamentable, como se pode apreciar no anexo que acompañábamos no anexo fotográfico. Por todo eso, este grupo presenta o seguinte rogo: que por parte do correspondente órgano do Goberno Municipal se proceda de maneira urxente a adoptar as medidas necesarias para limpar e acondicionar o tramo central da ruela de Caramoniña, dotala de maior seguridade e evitar a súa progresiva degradación. Mentres tanto, non se acometan a anunciada consolidación das ruínas existentes. Moitas gracias. Moitas gracias, Pepa. Rafa. Xa. Mandaremos os técnicos e revisaremos para corrixir o que haxa que corrixir.
O seguinte rogo é do Partido Popular para rematar os traballos de reposición do servicio de abastecemento na rúa Entre Pexigos. Gracias y perdón. Boa tarde. A tradicional estreiteza na rúa Entre Pexigos vese acentuada dende hai meses por la existencia dunha burata na parte central da súa traza, ocasionada por los traballos levados a cabo para reparar unha avaría na rede de abastecemento de agua. A situación causa malestar entre a veciñanza que sofre a demora do remate dunha reparación que, segundo din, permanece así dende hai máis dun ano. O tempo transcorrido evidenciase na vegetación que inzou entre os cascallos en acumulación de lixo, mesmo en bolsas de plástico que pouco a pouco van enchendo a burata ante a inacción municipal. As persoas que residen na zoa queixanse de que as reiteradas incidencias que se veñen producindo no servizo de abastecemento da zoa se un agora ese abandono a hora de rematar os traballos, posto que únicamente se teñen colocado unas proteccións plásticas que apenas atenúan o perigo dunha profunda gavia que ocupa boa parte da calzada e deixa a vista dos cimentos da edificación máis inmediata. Como consecuencia de todo isto, o Grupo Municipal Popular formulamos o seguinte rogo: que por parte do Goberno se proceda a adoptar as medidas necesarias para abordar canto antes o remate dos traballos levados a cabo para a reposición do servizo de abastecemento, tapando a burata creada e repoñendo firme, ao tempo que atenda as demandas da veciñanza para garantir unha mellora do servizo de abastecemento na procura de evitar novas reparacións e inconvenientes no futuro. Mais nada, moitas grazas. Xa. Sobre a primeira parte da petición, sen dúbido, farémolo de contado, e sobre o segundo xa se está a facer unha memoria valorada de que custaría esa intervención, que non vai ser pouca, porque está moi deteriorada a rede ali. E o último rogo do Partido Popular para completar o anunciado derrubo dunha vivenda en ruínas na rúa Roláns. María. Boa tarde, grazas, alcalde, boa tarde ás concelleiras e concelleiros do Pleno. Unha das nosas primeiras iniciativas desta legislatura tivo que ver con os problemas detectados na zona de Volta do Castro en relación á ocupación dunhas vivendas baleiras que provocaban non só incidentes na convivencia, sino tamén poñían en risco as persoas que de xeito irregular habitaban nelas. Despois dun ano daquel rogo, o goberno local acordou o desaloxo das persoas e a demolición daquelas casas contiguas ocupadas, que eran os números concretamente 4, 6 e 8 da Rúa dos Roláns. Non foi ata xuño que se iniciaron as tarefas de demolición. Sen embargo, o derrubo limitouse a 2 das vivendas, quedando sin executar unha delas, a que fai esquina coa Rúa das Arribadas e a travesía de Coixo de Arriba. En este terreo que ocupa esta vivenda, pois concéntrase basura, electrodomésticos vellos, unha contorna bastante problemática. Isto ven sendo denunciado pola veciñanza, acreditámoslo cunhas imaxes que acompañamos a este rogo. Por iso solicitamos que a maior urxencia posible se proceda ao derrubo acordado da edificación ruinosa xa descrita da Rúa dos Roláns. Moitas grazas, máis nada. Gracias, María. Jorge. Pois que a maior urxencia posible, que neste caso será cando se reciba o permiso para a retirada do amianto, pero que vai ser este luns, esta posta a data de obra, porque se estuvo esperando a ter ese permiso, que era o único que faltaba, a retirada dos residuos peligrosos, en este caso amianto. Estaba feita acta de replanteo desde Obrán e o luns empezarán ca demolición da casa. Gracias, Jorge. Pasaríamos logo ao punto de preguntas, con 3 preguntas, as 3 do Partido Popular. A primeira é sobre a situación da Policía Local. Sí. Alcalde, concelleiros, concelleiras... Era porque como foras concelleiro, non era por outra cousa, Alejandro. Perdona, Manuel. Nada. Simplemente, a ver, creo que todos somos conscientes da importancia que ten a función policial e que é un traballo especialmente complicado, máis nunha cidade como a nosa, ca cantidade de turistas que ven aquí ao longo do ano. Entonces, a vista das últimas declaracións e as manifestacións que nos fixeron os representantes da Policía Local, os representantes sindicais, de que eles consideraban que as negociacións estaban rotas co equipo de goberno, dai xurdiu a necesidade de facer esta pregunta, unha pregunta que se é verdade que esas negociacións, o goberno considera que esas negociacións con representantes sindicais están rotas, ou se teñen previsto continuar tendendo pontes de negociación con estes representantes,
para mellorar as súas condicións de traballo e normalizar a prestación deste servicio e cales serían os termos das mesmas. María. Boa tarde a todos e a todas. A verdade é que nestes últimos meses tivemos varias reunións co Sindicato da Policía Local, tanto eu como o Concelleiro de Convivencia, Sanduro, consultas e tamén individualmente cos representantes sindicais, non, para ver as diferentes propostas de melloras de condicións laborais que teñen sobre a mesa. De feito, unha delas foi aceptada e se lles trasladou por parte do Concelleiro de Convivencia no mes de setembro, a relativa ás vacacións nos policías que traballan de turno de noite, e creo que tamén así se lle trasladou instruccións a xefatura do servizo. En relación ás outras tres que continúan pendente, están agora mesmo estudándose a súa viabilidade económica e legal. Se tivestes a oportunidade, Manuel, de botarlle un ollo ao documento, verás que, que algunhas teñen unhas repercusións que hai que analizar, non? E en canto se teña esa análise feita, que esperamos que sexa dentro de pouco, será motivo de debate na mesa de negociación co resto de centrais sindicais. Algo que decir, Manuel? A seguinte pregunta do Partido Popular sobre as xestións realizadas para a continuidade do trazado das estradas N634 e N547 en Lavacolla. Agustín. Moitas grazas, alcalde. Ben, como saben, nos trouxemos unha iniciativa a este pleno apoiada nun documento encargado polo Grupo Municipal Popular ao respecto dunha cuestión que creíamos que era importante, fácil e que era inaplazable como consecuencia da execución das obras da autovía A54 entre Santiago e Lugo. Era simplemente dar continuidade ás vellas estradas do aeroporto, de tal xeito que se poidera aproveitar a obra para dar continuidade a ese vial. Entregamos esa documentación, a iniciativa foi aprobada, pasou o tempo, a obra está moi avanzada e, por tanto, o Grupo Municipal Popular ten interese en saber que pasos ten dado o Grupo Municipal, o Goberno Municipal, en que datas para cumprir o acordo plenario acadado en xaneiro de 2018 no tocante a demandar a continuidade do vello trazado das estradas que discorren en paralela a autovía en Lavacolla e, polo tanto, gustaríame ter datos concretos de xuntanzas, de resultados acadados ou da resposta obtida por parte da Administración titular da vía, que é o Ministerio de Fomento. Moitas grazas. Gracias, Agustín. Jorge. Bueno, nós tamén pensamos, igual que a veciñanza, que unha obra indispensable e fácil, que xa a solución que se deixara anteriormente no remate da Estrada Nacional, no paso, bordando a autopista, que non é unha solución aceitada, fíxose chegar ao Ministerio a proposta para mellorar esa conexión e permitir o tráfico en doble dirección, incluindo o tráfico pesado con autobuses entre a autopista e o Camiño de Santiago, para poder darlle continuidade na carretera que vai hacia Arzúa Arca e tamén conectar ca ponte que ten que servir de conexión na estrada que vai hacia Curtis para darlle servizo ás vivendas en ese punto. Houve unha reunión no mes de maio co director da demarcación de carreteras, houve unha comunicación telefónica despois do novo goberno co director de carreteras e estamos pendientes de unha nova reunión porque están estudando esa posibilidade de modificación do proxecto para dar esa solución tal e como teñen remandado a veciñanza do lugar e como entendemos que é imprescindible para mellorar e facilitar as conexións cunha gran afectación que para ele supón a falta de que a imposibilidade, tal e como estaba previsto no proxecto, de que o transporte escolar poda cumprir o seu recorrido tal e como fai na actualidade. Por lo tanto, estamos á espera de que nos conteste o Ministerio se hai posibilidade de ser reformado e esas son as negociacións, dúas reunións que houbo, máis carta directa ao Ministerio de Fomento para pedir a implicación e estamos á espera desa contestación ao modificado do proxecto solicitado. Algo que engadir, Agustín? Sí, a verdade é que
non me deixa satisfeito dende o momento en que, se non escote mal, vostedes tiveron unha xuntanza co director da demarcación, co responsable da demarcación no mes de maio, e unha conversa telefónica co director xeral de Estradas cando foi cambiado o goberno. Bueno, a verdade é que pois creo que eso non amosa o suficiente interese, posto que a obra está avanzando e agora é o momento de facer esa actuación e non agardar a logo despois lamentar, como lamentablemente temos agora mesmo kilómetros de estrada que foron cedidas no seu momento ao Concello que están absolutamente sin uso. Moitas grazas. Gracias, Agustín. A última das preguntas do Partido Popular sobre as actuacións do Concello en relación co vertedoiro de Miramontes. Agustín. Pois sí, o Grupo Municipal Popular ten claro que o vertedoiro de Miramontes nin está no sitio axeitado, nin debería de seguir funcionando, pero obviamente está sometido, como non podía ser de outro xeito, a legalidade vixente. Pero en todo caso, con independencia dos pasos que está implementando a Xunta de Galicia no seu ámbito competencial e o resto das administracións, nos queremos saber hoxe que pasos ten dado o Goberno Municipal e en que datas para cumprir o acordo plenario adaptado en xaneiro de 2018 no tocante a demandar a continuidade do vello trazado... que pasos ten dado o Goberno Municipal no ámbito das súas competencias en os últimos meses en relación cos acordos unánimes acabados en xuño de 2017 en febreiro de 2018 con fin de controlar a actividade asociada ao vertedeiro de Grixoa para poñer de manifesto as irregularidades denunciadas pola veciñanza e adoptar, insisto, no seu ámbito competencial as medidas precisas para a súa minoración ou, se fose o caso, o seu cesamento. Moitas gracias. Sanduro. Ben, alén dos contactos que mantemos con certa frecuencia ca Dirección Xeral de Calidade Ambiental e Cambio Climático e a dúas xuntanzas mantidas ca Fiscalía de Medio Ambiente a última pasada semana, pois podo salientar comunicacións tanto ao Teniente Xefe do Departamento de Tráfico da Guardia Civil dándolle conta da que a empresa responsable da explotación do vertedoiro Sertego e a da planta Tecnosolos Galaicos carecen de autorización para tránsito de camións de gran tonelaxe polas vías de acceso a canteira de Miramontes que, como ben saben, está restringida a 5,5 toneladas. Tamén fíxose un requerimento da Dirección Xeral de Calidade Ambiental reclamándolle os informes onde se relacionan todos os cumprimentos detectados nas inspeccións, todas as actas e informes de inspección realizadas no vertedoiro, os informes trimestrais do Plan de Vigilancia Ambiental do vertedoiro desde 2012 ata a actualidade, a relación anual de entrada de residuos no vertedoiro segundo o xestor e produtor de procedencia desde o ano 2012, a documentación xustificativa relativa aos incumprimentos recollidos na acta SA 149/2017/4 do 19 de decembro de 2017 en relación á ausencia de probas de conformidade e caracterización básica dos residuos con maior carga orgánica, solicitude das probas de conformidade e as características básicas feitas aos residuos sentados no vertedoiro nos últimos 5 anos, como son de obrigada de realización, a realización de calicatas no vaso do vertedoiro para determinar que tipo de residuos estiveron entrando no mesmo, dados os cumprimentos recollidos nesa acta e en anteriores, dos que se deduce que non se está levando a cabo un control efectivo de entrada de residuos no vertedoiro, e a tomar as medidas necesarias para a retirada dos lodos, dos materiais procedentes dos residuos, os tecnosolos, que seguen amoreados ou aplicado en distintos puntos da canteira e que continúan contaminando polos lixiviados deste material. Tamén incoamos o expediente de reposición da legalidade urbanística alterada a Tecnosolos Galaicos por exercer unha actividade de xestión e tratamento de residuos para a elaboración de tecnosolos no lugar de Miramontes sen título municipal que o habilite, e incoemos o mesmo tipo de expediente a Sertego por exercer actividade de vertedoiro de residuos en Miramontes tamén sen título municipal que o habilite. Entendemos que estamos exercendo as nosas responsabilidades dentro das nosas competencias e sempre do lado dos veciños, e gustaríanos pensar que a Xunta de Galicia está facendo o mesmo. Agustín. Moitas gracias. Como aquí o que estamos é a fiscalizar o goberno local, o que imos é a solicitar as datas e o contido dos diferentes actas para coñecer polo miúdo o alcance do contido que acaba de reflectir o señor concelleiro. Será dado sen problema, Agustín. Rematados xa as preguntas, pasaríamos xa ao punto 18 que toma en consideración das mocións presentadas polos grupos municipais. Comenzaríamos con unha do BNG, que é unha moción para atallar a situación de acoso que padecen as mulleres no campus universitario. Goretti.
Ben, pois do que se trata aquí é de abordar unha cuestión que non é, por suposto, unha cuestión novidosa, é unha cuestión que xa é sabida, que xa ven de tempo atrás, é unha cuestión que tamén saltou aos medios de comunicación pois hai algúns meses, justamente cando se coñeceu esa elaboración do mapa do medo feito por un estudante da Escola de Arte Superior de Deseño, Mestre Mateo, que ademais sentiu de maneira especial pois non poder estar hoxe aquí no pleno, outra das vítimas da emigración juvenil. É o que expoñemos neste caso é por que atraemos nestes momentos, cando xa digo non é unha cuestión novidosa, por un lado porque distintas rapazas novas viñeron a falar connosco para expornos esta situación que se estaba a producir e sobre todo tamén porque estamos co inicio do curso universitario, con un momento en que se sae moito e en que comeza a facerse de noite cada vez máis cedo. Hai o problema que de sempre, de arredor, sobre todo no Campus Sur, hai distintos sitios, pero nese lugar hai un punto negro especial, no Campus Sur e arredor na contorna da residencia da Montes da Condesa, pois eses acosos, insinuacións, insultos, tocamentos, agresións en xeral ás mulleres nesa zona, nunha zona onde ademais sabemos que hai tamén un problema histórico relacionado pois coa iluminación do Observatorio Astronómico da USC, que fai que de bastantes momentos, pois justamente para poderen observar o ceo, pois toda esa zona estea con unha escuridade moi grande. De tal maneira que eu tamén falei co reitor e con persoal da USC que estarían en disposición plena de ver que posibilidades hai de modificar esa iluminación nestas alturas. Entenden que teñen que dar un paso. Nós tamén entendemos que despois desa campaña Compostela en Negro, que tanto éxito tivo, temos que pasar a facer realmente actuacións que sexan máis concretas, dicindo, bueno, pois cales son os problemas detectados en Santiago. Uns deles son estes, xa digo, porque tamén aparecen na Comisión de Queixas e Suxestións con moita habitualidade, e sabemos que dentro do que se considera un urbanismo con perspectiva feminista, unha boa iluminación axuda a garantir unha maior seguranza das mulleres. Creo que a perspectiva é diferente a outras alternativas que non se focalizan na necesidade de que as mulleres poidan ser libres para volver de noite ou de día a calquera hora sen ningún problema. Eu mesmo elaborando esta moción e despois de facela pública, distintas mulleres xa non só mulleres novas, senón de distintas profesións xa se dirixiron a min para decirme eu non aparco aí se teño que volver de noite nin de broma, teño medo, é un lugar especialmente conflitivo e que provoca unha situación de perigo grande, porque ademais hai sebes, arbustos, lugares onde non se ve ben, onde están ocultos sempre parece os mesmos individuos. Entón, do que se trate dun acordo moi simple en colaboración coa Universidade de Santiago, que insisto que penso que está en boa disposición a este respecto, ou iso foi o que me comunicou, a condicionar e iluminar os lugares que teñen máis perigo para isto, buscarlle unha solución a ese observatorio astronómico dunha vez por todas, e tamén facer unha campaña de sensibilización para intentar buscar aillar a estas persoas que realizan estas actitudes de acosos, estes comportamentos ofensivos, e instalando paneis cos números de teléfono de atención á violencia machista e prestar toda a asistencia específica ás persoas que padezan esta situación de acoso e agresión sexual neste ámbito. Mila. Moitas gracias, señor alcalde. Boa tarde de novo. Ben, segue a resultar triste e difícil de entender como a violencia e o acoso ás mulleres forma parte do noso presente. E, polo tanto, de novo, volve a este pleno un tema que fai referencia a medidas que pode tomar este Concello para mellorar a seguridade de nós, as mulleres de Compostela. E digo de novo porque hai uns meses o Grupo Municipal Socialista, da man do meu compañeiro Gonzalo, trouxo a este pleno unha iniciativa que respondía e formaba parte desas medidas que nós, como Grupo Municipal, entendemos que os concellos poden tomar en materia de seguridade e acoso ás mulleres. Concretamente, daquela, a nosa petición tiña que ver co sistema xa implantado por unanimidade noutros concellos, estou a falar de Vigo, estou a falar de Coruña, e que trataba dun servizo de paradas dos autobuses urbanos baixo a demanda das usuarias para evitar esa inseguridade na volta ás súas casas de noite.
Iniciativa que, por certo, contou con pouco apoio por parte de Compostela Aberta e do Bloque Nacionalista Galego, como así amosou a súa abstención. Era aquelo de sí, pero non, hai que darlle unha volta, amparándose no paternalismo da medida promovida por este grupo municipal. E amparándose tamén en que o máis importante é a educación, a sensibilización, a información das políticas de violencia contra as mulleres. Ninguén pode estar máis de acordo que eu con isto último que acabo de decir. E ninguén pode estar máis de acordo que eu en traballar para favorecer a liberdade, a independencia e a autonomía das mulleres. Pero por riba de todo iso, para min tamén pagará a pena con que haxa unha soa muller na nosa cidade que sinte medo á saída do seu traballo en pleno inverno, como recordaba a voceira do BNG, faise de noite cedo, e voltando á súa casa, collendo un autobús e que poida ter a posibilidade de estar máis tranquila porque ese autobús a deixa máis perto da súa casa. Por iso, para nós, non ten ningunha volta, nin aquelo que presentábamos nós, nin isto que propón hoxe o Bloque Nacionalista Galego. Calquera cousa que implique e inclúa medidas de mellora, fálese de iluminación, fálese de transporte público ou calquera outra, calquer medida, por tanto, que poida axudar a non crear unha sensación de medo nas mulleres, insisto, aínda que sexa nunha soa muller, atopará no Grupo Municipal Socialista apoio incondicional. O noso obxectivo fundamental é que a resposta que temos que dar como Concello ante temas de violencia, ante temas de acoso ás mulleres, ten que ser sempre unha resposta eficaz, ten que ser sempre unha resposta firme con un fin último, que as mulleres de Santiago de Compostela vivan seguras, independentes e libres. Máis nada, grazas. María. Grazas, alcalde, novamente. Avanzo que o noso voto vai ser favorable, engadindo que non sobra, aínda que hoxe o apoio explícito para as mulleres, non sobra que, evidentemente, o condicionamento é tendente a garantir a seguridade de todas as persoas e tamén daqueles homes que sofren acoso sexual. A mí, que xa me coñecen un pouco, e que para mí a igualdade pasa por tratar igual as persoas que estamos na mesma situación e que non o comprendo de outra maneira, non o digo só por isto, sino porque a mí fixeronme chegar episodios de acoso homes, en concreto situacións de exhibicionismo e propostas sexuais, bueno, non queridas. Así que, o mellor, o empoderamento das mulleres pasa por isto, porque nós hoxe reivindiquemos a seguridade dos homes no campus. Tamén quixera facer unha breve reflexión histórica, porque é tan de xusticia a reclamación que se fai como lembrar a deixadez no campus, e non só lumínica, senón que a deixadez en xeral ten como consecuencia, entre outras, esta reivindicación. Se facemos unha memoria colectiva, igual sirve como terapia de grupo e resolvemos un déficit de atención. Na legislatura anterior acometéronse dúas actuacións importantes de mellora do campus sur, unha no 2011, na que se investiron 300.000 euros, e outra no 2013. En outubro de 2015, o BNG, ao inicio desta legislatura, pouquiño tiña transcurrido, como digo, presentou unha moción na que solicitaba un plan de reparación e mantemento do campus. O PP apoiou aquela moción e incluiu un segundo punto que foi aceptado polo BNG relativo a activar un novo convenio coa Universidade para manter unha colaboración de futuro entre a USC e o Concello. Foi aprobada aquela moción do BNG por unanimidade. Como antecedente tamén é preciso referirnos ao convenio de 2005 asinado baixo o goberno do bipartito PSOE e BNG, con unhas condicións e uns termos que non o fixeron eficaz. Tivo un desenvolvemento non axeitado, con resultados igualmente pouco axeitados, entón, mesmo podería terse reformulado e adaptado aos tempos actuais como liña de colaboración. Sendo convinte isto, eu pediría ao Goberno que reconsiderase aquela moción agora unido a esta petición que fai o BNG de mellorar a seguridade nesa zona, que reconsiderase aquela moción que eles mesmos presentaron no 2015 e que xa daquela contou co seu voto favorable. En efecto, as actuacións que se acometan naquela zona da residencia da Monte da Condesa para garantir a seguridade teñen que armonizarse coas labores de investigación que se levan a cabo no Observatorio Astronómico, porque é certo que
como xa ven dicindo este organismo, pois a contaminación lumínica impide que sexan visibles xa algúns corpos celestes, xa que logo eu creo que seremos capaces de armonizar as dúas cousas, e xa que non somos moi capaces de construir, xa si conseguimos non destruir, será válido. Grazas, máis nada. Marta. Boa tarde, alcalde, boa tarde, compañeiras e compañeiros da corporación. Adianto, como fixo fai un momento tamén a compañeira do Partido Popular, que o voto do Grupo de Compostela Aberta vai ser favorable a esta moción, pero sí que me gustaría facer unha serie de consideracións tanto da trayectoria e do coñecemento que o propio Grupo de Goberno ten destas demandas, así como do colectivo, e que en ese sentido, pois, en algunhas desas demandas coincidimos, en outras, pois, avaliamos e tratamos tamén de maneira constructiva de falar con as mulleres, as universitarias do campus do Medo. Se mal non recordo, foi precisamente a partir da primavera deste mesmo ano que houve un primeiro encontro en alcaldía e tamén con responsables o concelleiro da área de seguridade e de tráfico e conmigo mesma para escoitar e para saber realmente cales eran as principais preocupacións. A partir de aí se levaron a cabo unha serie de reunións bilaterais sostidas no tempo, vinculadas xa á área de igualdade, sobre todo para traballar conxuntamente en equipo de cales podían ser as medidas, as accións e as ferramentas máis axeitadas para que a futuro e tamén no presente melloremos a seguridade e a situación das mulleres universitarias no campus. E moi recentemente, como ben sabe a compañeira Goretti, o pasado martes 9 de outubro tamén levamos a cabo unha palestra no marco do debate sobre a mobilidade, onde foron elas tamén protagonistas nunha palestra con outras mulleres responsables de xestión na área de transporte público, onde se volveu a falar e a debatir sobre isto. Indo un pouco ao concreto e despois outra vez ao fondo. No concreto hai coincidencia, por suposto, o Concello de Santiago amosou dende o principio interese e vontade política para poder acometer as melloras en materia de investimento e en luminarias para o campus e precisamente mañán imos ter unha reunión coa OSC para afondar diferentes puntos, pero un en particular é este. Temos constancia de que hai un compromiso en materia orzamentaria alrededor de 50.000 euros por parte da OSC para levar a cabo esa instalación de luminarias, pero en calquera caso tamén o Concello de Santiago vai a estar aí para facelo. Creo que o tema da iluminación é un tema necesario, importante, non solamente no campus, probablemente temos que falar do conxunto do municipio, non? E do que significa en materia de autonomía e de seguridade para que as mulleres podamos camiñar, andar por o día ou pola noite por todos os espazos. Ben, polo que non concordo de fondo é un pouco neste espacio, eu entendo que están facendo oposición e polo tanto é lexítimo, non concordo na exposición de motivos do Grupo Nacionalista nesta moción cando se di que hai que dar un paso máis despois de visibilizar a través da campaña en negro, pois que hai que pasar a actuar. Ben, eu creo que dende 2015 o Grupo de Goberno, con máis éxitos ou máis fracasos, o explicarei na segunda miña intervención, levamos actuando e non falamos só de sensibilización, que hasta incluso escoitei a compañeira Mila como se sensibilización fora unha acción menor. Despois tratarei de explicar que significa innecesariamente unha campaña de sensibilización en esta materia. Hai un conxunto moi importante de accións e de orzamentos que cambiaron as políticas de xénero no Concello de Santiago e reservo má segunda quenda para explicalas. Gracias, Marta. Segunda quenda, Goretti, 2 minutos. Sí, non vou utilizar os 2 minutos. Eu quero agradecer aos 3 grupos o apoio. Creo que é unha cuestión importante e é bo que saia por unanimidade. Por suposto que non só non poño ninguna dúbida, senón que me consta o compromiso coa loita das mulleres, de Mila, de María, de Marta, e ademais a sensibilidade neste caso. Ás veces é complexo saber até que punto nos parece
parece que unha medida é a máis adecuada e a non máis adecuada, sempre con ese criterio de fomentar a autonomía e que as mulleres poidan andar soas, e nese sentido eu penso que é o único que é entendible que ás veces poidamos ter algunha discrepancia, mas por riba de todo o fundamental é que nos unamos neste caso por algo que é bo e que eu creo que é certo que hai que estender a outros sitios, porque hai moitos parques que tamén merecen esta visibilización, hai moitos parques onde desde logo a iluminación en canto se fai de noite é moi deficiente. En canto a únicamente ao tema de pasar a actuar, creo que neste caso a portavoz de Compostela Aberta que o está vendo como algo negativo, miro como algo positivo. Hai esa campaña e agora actuemos a partir desa campaña logrado unha sensibilización para un tema concreto. Non se están aí facendo valoracións negativas, senón justamente valoracións positivas de, despois dunha campaña con unha campaña positiva que ten repercusións, miremos, entre outras cuestións que se fixeron que ninguén pon en dúbida, vayamos a actuar justamente en algúns aspectos que sabemos que houbo e que hai que, eu que digo é que desde a primavera que se comezaron a agora, o bo é que poidamos ter esas iluminacións canto antes, non? Pero agradezo moi moito o apoio por parte de todos os grupos. Mila, nada que decir. María, nada que decir. Marta. Ben, brevemente, o que quería engadir que xunto co que a propia campaña estendida a todos os asentes sociais, económicos e culturais desta cidade e mesmo a moitos concellos e co apoio das deputacións, a excepción da de Ourense, penso que esta campaña en Compostela foi sempre acompañada de actividades vinculadas, por exemplo, aos mozos e as mozas nos institutos, que sempre os vinculamos a obradoiros da promoción da igualdade e contamos sempre cos mozos e mozas para desenvolver cada 25 de novembro a campaña. En breve, en un par de semanas, tamén teremos ocasión de presentar un estudo que eu creo que é de gran interese sobre a concepción do amor e a concepción das violencias machistas na adolescencia temperá, nos centros educativos tamén, os centros nos institutos de Compostela, e, polo tanto, eu creo, e va a haber un material didáctico, polo tanto, quería destacar que accións e políticas non mo tomo por o negativo da campaña, sino por decir que máis aló deso se acompañan con accións e actividades. E xa para rematar nestes 50 segundos que me quedan, eu teño algunhas dúbidas ás veces en este plantexamento das últimas mocións, tamén na do Grupo Socialista e agora do BNG, en que con independencia de que entenda que necesitamos apostar por unha maior seguridade, dende a perspectiva feminista, non sei ata que punto debemos contribuir indirectamente a construir unha cultura do medo ou non ás veces cando formulamos política pública. Creo que temos que colocar o foco en maior medida nos homes, cando pensamos en accións e en políticas, e seguimos facendo, e en esta moción tamén se fai, Goretti, ao final unha campaña de sensibilización cos números de teléfono de emerxencias da policía disuasorias. Poñamos o foco nos agresores, poñamos o foco nos homes, interpelalos, porque para rematar co patriarcado necesitamos que os homes se sumen a acabar con esa cultura hexemónica machista que fai que moitas mulleres vivamos con medo, non podamos andar pola noite pola rúa. Grazas. Pasamos a votar, señor secretario. Entendo que por unanimidade, sí, señor secretario. Unanimidade. Paseamos ao punto 2, que é unha moción do BNG para reclamarlle a Xunta as necesidades de incremento do profesorado no CEIP de Roxos Ruén. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Eu vou ser breve porque é imposible que explique mellor a situación que está a atravesar o CEIP de Roxos, mellor do que fixo o inicio do pleno Esther Martínez en representación das nais e dos pais deste colexio público de Santiago, non? Como ela explicou, agora mesmo hai un problema concreto nun aula con 27 alumnos, en concreto en sexto de educación infantil, que condiciona o normal desenvolvemento das aulas e da educación e da formación dos nenos e nenas que asisten a este colexio. Como tamén comentaba ela, existe un problema evidente de sobrecarga nun certo público do rural de Santiago, pero dun rural periurbán, no sentido de que dá atención aos que son os veciños tradicionais
da parroquia de Villestro, pero tamén as novas urbanizacións que se foron construindo nos últimos anos, non? E, polo tanto, eso explica ese incremento en máis de 100 alumnos nun período de tempo relativamente pequeno, non? Polo tanto, nos con esta moción o que intentamos é facernos eco desta problemática que coñecemos de xeito directo a través de Pais e Nais, pero tamén, porque neste caso concreto, toca a min ser o representante non do BNA, sino deste Concello, no Consello Escolar deste centro público. Por lo tanto, o que facemos é demandar, como solicitar que este Concello demanda a Xunta de Galiza unha solución o máis rápida posible a este problema. Paco. Moitas grazas, señor alcalde. Pois o Grupo Municipal do PSOE vai votar a favor desta moción que presenta o BNG. E vamos facer, entre outras cousas, porque eu estive lendo un libreto publicado pola Xunta de Galiza, pola Consellería de Educación, que se titula O Sistema Educativo en Galicia, e cando chega a unha parte que é a atención á diversidade, fala dunha serie de cuestións, de medidas de atención ao alumnado, como, por exemplo, o reforzo educativo, medidas comuns adoptadas polo profesorado da área da materia no que o alumno ten dificultades, o apoio educativo, a intervención dun profesor ou de pedagogía terapéutica dentro e fora da aula para axudar o alumno, dos agrupamentos específicos de carácter transitorio para apoiar o alumnado con dificultades en diferentes áreas instrumentais, ou de flexibilización que se referiu a presidenta e representante da AMPA do colexio, medida que consiste na modificación da duración do período de escolarización en diferentes etapas educativas. E cando eu leía todo isto, eu simplemente facía unha pregunta: como é posible dar cumprimento a todo isto que non deixa de ser unha oferta que fai a Consellería de Educación cando ti tes 27 alumnos por unha profesora? A verdade é que non fun quen de darme resposta a mí mesmo e penso que iso é motivo máis que suficiente para votar a favor desta moción. Moitas grazas. Por parte do Partido Popular, Maite. Sí, boa tarde. Para contestar un pouco a nosa posición de voto nesta moción presentada, son un par de reflexións. En primeiro lugar, o que é curioso é que esta proposición de cara á Xunta de Galicia veña dun grupo da oposición, un partido político da oposición, dun grupo municipal, non directamente do concelleiro que ten competencias na materia, ou incluso que dado que o alcalde tivo unha reunión co presidente da Xunta, pois dentro desas demandas podería incluir este problema se se atopa que é tan relevante. En calquera caso, nós tamén somos da opinión de cando falamos de necesidades dos centros educativos, sexan infraestructuras, sexan persoal, sexan necesidades especiais, o que se debería de facer un análisis completo da situación dos centros educativos no Concello de todos, porque pode haber necesidades máis acuciantes que non estén un pouco, que non sean tan visibles, porque a AMPA non é tan activa ou porque o concelleiro non está no Consello Escolar. Entón, infraestructuras para todo o mundo, as infraestructuras que precisan son importantes para todo o mundo. Si creen ou consideran que necesitan profesorado para cada un o seu centro principal, pero sí que é certo que a análise conxunta permitiría facer eso, unha distribución máis racional do que son os recursos públicos en materia de educación no Concello. Penso que nesto o Concelleiro debería tener un papel un pouco proactivo en negociar esta cuestión unha vez analizadas directamente coa Xunta de Galicia. Bueno, o noso voto vai ser a abstención, máis nada. Moitas gracias, Maite. Manolo. Grazas, señor alcalde. Moitas grazas a Rubén e ao BNG pola moción presentada, a que anuncio votaremos favorablemente. Moitas grazas tamén a Esther Martínez, que agora non está, pola súa intervención neste pleno. Como saben, a dotación do profesorado dun centro educativo non é unha competencia municipal, non é o Concello quen establece a ratio de alumnos ou alumnas por profesor ou profesora, nen tampouco a incorporación de profesorado de apoio ou específico para atender alumnado con necesidades educativas especiais na educación infantil ou na educación
primaria. Estamos a falar, como se dixo moi ben, dun aula de 5 anos, con 27 alumnos e alumnas, con 4 deles en situación delicada, que necesitan un coidado especial e atención permanente. Unha aula, polo tanto, situada nos topes máximos legais, os mesmos establecidos, que incomprensiblemente a Consellería de Educación non atende a pesares da xusta demanda da comunidade educativa do CEIP de Roxos. A educación no século XXI non pode reducirse a escolarizar alumnado, asegurar o dereito á educación e unha praza no sistema educativo, neste caso na etapa de educación infantil. As leis educativas, e falo de todas elas, establecen obxectivos e fins, entre eles o pleno desenvolvemento da personalidade humana, a atención á diversidade, particularmente a diversidade funcional, a inclusión, a non discriminación ou a calidade do ensino, mesmo nas etapas educativas de carácter non obligatorio. No Goberno Municipal e no Departamento de Educación e Cidadanía somos moi sensibles ás demandas lexítimas da comunidade educativa, mesmo aquelas que superan as nosas competencias, por canto que significan obxectivamente unha mellora na atención do alumnado que máis o necesita e unha mellora na calidade de todo o sistema educativo. Con frecuencia trasladamos á xefatura territorial e á propia Consellería de Educación da Xunta de Galicia directamente reivindicacións concretas dos consellos escolares, das familias ou do profesorado, cando temos coñecemento delas ou cando así nos lo demandan en particular. Asumimos, polo tanto, como propias polo mesmo as argumentacións manifestadas polo BNG na súa moción e tamén trasladadas a este pleno verbalmente pola profesora Esther Martínez. E, en consecuencia, como anunciei, votaremos favorablemente a proposta presentada. Moitas gracias, Manolo. Algo que engadir? No, só unha cuestión. Non comentaba antes a compañera do Partido Popular algo que ten razón, quer dicir, a atención ao sistema educativo público galego ten unha dificultade para calquera que o xestione, e é que as necesidades son quasi infinitas e os recursos son limitados, non? Eso é así, pero é que nesta moción o BNG e o que está a pedir AMPA non é un polideportivo novo, por moi necesario que pudera ser, non é unha ampliación de aulas, non é profesorado. E profesorado, ademais, para atender precisamente o eslabón máis feble de todo o marco da comunidade educativa, que son os nenos e as nenas que teñen necesidades especiais, non? Entón, nesa aula ahora mismo pois non se poden dar as condicións axeitadas para impartir as clases, non? Por lo tanto, nós creemos que é unha cuestión que debería ser prioritaria a respecto de outras. No seu día a propia Consellería recoñeceu que eso era así e se comprometía a solucionalo, e o problema é que non o solucionou, non? Entón, eu creo que eso é algo que hai que abordar, e aparte que hai que abordar dun xeito máis estrutural, porque, como dicía, ese é un colexio que ten un alumnado de procedencia dual, por decirlo así, non? Tanto os nenos e as nenas que vayan tendo necesidades de escolarización propios da parroquia de Villestro, como os que están nacendo no ámbito de novas urbanizacións e incluso de novas vivendas que se vayan proxectando o futuro, non? Por lo tanto, é evidente que a ese centro hai que darlle unha solución no corto prazo e unha no medio e longo prazo, non? Alguén quere unha segunda quenda? Non. Pasaríamos logo a votación, señor secretario. Votos a favor desta moción do BNG en relativo á necesidade de incremento de profesorado no CEIP de Roxos. Votos a favor. BNG, PSOE, Compostela Aberta. Votos en contra. Ningún abstencións. Grupo Popular quedaría aprobada. A seguinte moción é do Partido Socialista sobre a mellora do estado do firme e limpeza da maleza nos viais da Ruela e Travesa de Conxo. Gonzalo. Boa tarde de novo.
Pois ben, eu non quería traer realmente pois aquí esta moción, non, pero non me queda outro remedio, así vos lo digo, porque falei persoalmente cos concelleiros responsables desto. Presentamos as queixas nas distintas en si comisións de queixas e suxestións o comentamos, o denunciamos á prensa. Me viñeron pois a xente dali, que non sei se algún de vos pasou, que xente de 80 anos, pois a lágrima viva, con esa impotencia, realmente a ver que era o que estaba a acontecer, non? Entón, este, xa yo dixen tamén a eles, é meu último cartucho que vou facer nesta situación, que en sí pois son temas menores, temas de fácil arranxo, non? Entón, pois, o que quería que realmente, pois isto, na Ruela e Travesa de Conxo, pois arranxara pois eses problemas que ten esas 8 ou 10 casas, que son os problemas, pois, o de sempre, estamos a falar, pois, de retirada de maleza, das fincas colindantes que hai, ese camiño onde realmente hai xente maior que non pode pasar por aí, que caeu, que tuvo que ir aos hospitais a que foran atendidos. Entonces, pois queríamos pois que realmente se atenderan pois estas pequenas peticións deste núcleo de aí, que ademais quedou moi desfavorecido pola rotonda en sí de Conxo, de aí que abou unha vez máis que este é o meu último cartucho para ver se dunha vez por todas se pode arranxar eso. O culmen pois foi incluso que un día se despertan pola noite cun coche empotrado nun muro, non? E ao día seguinte, pois casualidade, que estaban ali a xente desbrozando e realmente se desbrozou así, non? Porque incluso hasta se meteu un coche e quedou empotrado no muro da súa casa. Por iso que pido que dunha vez por todas pois arranxen estas pequenas cousas que son e realmente pois daríamos pois un placer, por así decirlo, pois esa xente pois que está realmente pois neste momento moi desesperada para que se arranxen pois estas pequenas cousas, non? De aí pois presentamos esta moción pois que se teña ben mellorar o estado do firmes destes ruais de Ruela de Conxo e Travesa de Conxo e proceder á limpeza da maleza pois que está a invadir pois os viais da contorna, non? Nada máis e moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Goretti. Sí. Ben, pois adianto que o Bloque Nacionalista Galego vai votar a favor desta moción do PSOE e que coincidimos co que expón tanto na propia moción, no contido na moción, como na defensa que acaba de facer agora o compañeiro Gonzalo Muiños. É certo que hai que mellorar a rede viaria da Ruela de Conxo, da Travesa de Conxo, eliminar a vexetación. E o problema, que é o que Gonzalo deixa aquí explícitamente, é que é un exemplo máis de un desleixo que hai por parte do equipo de goberno en temas que son recorrentes e que os vemos na Comisión de Queixas e Suxestións un día e outro, e tamén no pleno, falta de limpeza, problemas ca maleza, carencia de cuidados e de servizos públicos prestados e cuestións que son absolutamente básicas e que tampouco custan tanto. Non sei se son os 4 duros que antes decía Rafa ou se en vez de 4 son 8, pero realmente son cuestións cotiáns que facilitan que a xente pois viva un pouco mellor. É certo, ademais, que estamos nun punto especialmente sensível, en Conxo, onde hai pois un enfado na veciñanza absolutamente lóxico, absolutamente entendível por todo o que sufriu ese barrio nos últimos tempos e ademais porque non se foi capaz desde o goberno de Compostela Aberta para instar as administracións e solucionar o mal estado das obras da rotonda. Hai, por iso, falta de seguranza viaria, problemas acústicos, zonas discontinuas. A verdade é que é un problema, un barrio dividido e ao final unha mala execución da obra que se recepcionou per se saber as súas deficiencias. Por tanto, nós sumámonos a esta petición para que se solucione este problema e hai distintas peticións nesta liña para mellorar ademais no barrio de Conxo, que tamén, vou dicir como antes facía unha compañera do Partido Popular, poderíanse coller as mocións de atrás tamén e comezar tamén a facelas efectivas, non? Claudio. Buenas tardes a todos. Nuevamente se trae a este pleno una iniciativa relacionada con las deficiencias existentes en el barrio de Conxo, lo que demuestra el abandono y la falta de acción del Gobierno para esta zona, olvidando su importancia y su historia como primera estación ferroviaria hasta hace casi un siglo, en 1925, capital de su propio concello. Esa falta de atención é palmaria, posto que o Concello fai oídos sordos os acordos e as propostas que aquí se formulan.
Por exemplo, no mes de xulio do ano pasado aprobouse por unanimidade cos votos tamén de Compostela Berta reclamar que se arranxaran as deficiencias polas obras da rotonda de Conso e que se realizaran actuacións de mellora da mobilidade no barrio, demanda que aínda non tivo ningunha resposta. En marzo pasado, outro acordo unánime, tamén cos votos de Compostela Berta, solicitaba ao Goberno, entre outras medidas, unha posta a punto das vías de titularidade municipal no ámbito do barrio de Conso. Tampouco esta vez houve resposta. E como nada se tiña avanzado a este respecto, no pasado mes de setembro, o BNG volveu a traer outra moción que todos apoiamos para realizar un plan integral destinado a mellorar a seguranza viaria en Conso, para mellorar as condicións de mobilidade e permitir desplazamentos con comodidade e sen perigo para os habitantes do barrio. Resulta claro que a estrategia do grupo de goberno é apoiar case todo, pero non facer case nada. A moción que presenta agora o PSOE vai na mesma liña e probablemente teña tamén o apoio de Compostela Berta para que o Goberno acometa accións puntuais nunha zona concreta do barrio de Conso. Inclúese unha serie de actuacións urxentes en materia viaria e de limpeza de maleza que se ilustran con distintas imaxes. Curiosamente, unha das imaxes que se acompaña é do lavadoiro de Conso de Abaixo, que xa foi centro dunha iniciativa do noso grupo, un rogo, hai xusto un ano, en outubro de 2017. Sen que ata o día de hoxe se teña mellorado esa zona onde, ademais de maleza que invade o lavadoiro, se acumulan nos alrededores moitos materiais de obra mesturados tamén coa naturaleza e coa maeza, perdón. En definitiva, tendo en conta que o abandono de Conso desta zona en particular é evidente e que a actuación do Goberno non pode máis que ser cualificada de ausente, o noso grupo vai apoiar esta iniciativa do Grupo Socialista para lembrarlle a necesidade de dedicarlle tempo e recursos a este barrio e para impedir o declive o que se empuxan o seu abandono e o seu esquecemento. O noso voto, pois, vai a ser favorable á moción do Grupo Socialista. Non máis nada. Rafa. Ben, boa tarde de novo, compañeiros e compañeiras de corporación. Esta zona tivo un evidente problema que foi, pois tal e como se comentou antes, pois unha das consecuencias dunha obra mal executada, neste caso, que foi a da rotonda de Conxo. Eu estive ali varias veces dándolle varias voltas a ver do que poderíamos facer ali. Hai cuestións, pasamos a limpiar varias veces, como con casi todas as zonas, non sei, a veces creo que exageramos un pouco. Eu non teño problema ningún en pasarvos os partes de limpeza e algunhas zonas que levaban hasta 15 ou 20 anos, só tedes que ir a detrás del Leroy Merlin a ver como quedou aquele, os anos que levaba sin limparse, ou en Vitoria Míguez ou moitas outras zonas, non? A veces dá a sensación de que non facemos nada e non o axustamos ou correspondemos, non? Casi sempre traemos o mismo, normalmente cando traemos o mismo e pasa tanto tempo é porque non é tan doado resolvelo, non? Aquí hai, ademais, a zona ten un problema para resolver os seus problemas estruturales, ademais de alineacións, etc. Aunque, bueno, en materia de mantemento intentarei facer un esforzo máximo posible, e isto non o digo a mal, incluso Gonzalo vouche a pedir que nos acompañes para que tamén, non o digo a mal, de verdad, para que ali, pois, dado o teu nivel personal de implicación, e sei que é así, pois para que ali con responsable de mantemento e nós, pois vexamos todo o que se poida facer ali, pois o faremos, non? Pero, bueno, non é certo que non fóramos ali nunca. Votaremos a favor e, ademais, pois, como Gonzalo di que é o último cartucho, pois vamos a acompañarnos mutuamente hasta ali para que pois consensuemos que lle podemos facer ali, partindo da base de que eu creo que o problema vai a necesitar seguramente facer un proxecto máis complexo, con máis investimento para toda a zona. Votaremos a favor e máis nada. Gracias, Rafa. Gonzalo, sí, agradecercho, Rafa, obviamente, pois eso, agradecerche pois as túas verbas, vouche acompañar, pero que realmente o vai a agradecer van a ser os veciños dali, esos xa o sabes. Algo que engadir? Non? Entendemos que por unanimidade, señor secretario. Unanimidade. Pasaríamos a seguinte moción, que é moción do Partido Socialista en relación co proxecto de ascensor da Almáciga. Gonzalo. Sí. Pois isto é recuperar un proxecto, un anteproxecto que xa había pois no 2010 pois do Plan Urbana Norte,
que habíamos aprobado pois, para o barrio de Almáciga co fin de mellorar pois, a mobilidade da veciñanza que cada día pois, transita por ese ámbito. Non? O proxecto consistía na instalación dun ascensor público ao aire libre para salvar pois, ese desnivel pois, que hai na Almáciga e a praza Díaz Valiño, San Caetano. A súa inversión, daquela, pois, estábamos a falar de preto de medio millón de euros. Non? Este proxecto foi, no seu día, pois, xa foi consensuado ca veciñanza, resulta de especial interese para eliminar a barreira que supoñen estas cotas altas que hai nese barrio. Hai demasiadas persoas maiores con problemas de mobilidade. Realmente pois, foi unha mágoa que co cambio de goberno de 2011 pois, este proxecto foi paralizado polo Partido Popular e nestes intes pois, sigue a dormir pois, nun caixón por parte de Compostela Aberta. Non? Xa foi incluso debatido varias veces cando estábamos a falar dos orzamentos, se xa estamos a falar do 2017 que só habíamos metido aí como unha das nosas líneas vermellas, igual que no seu día foi o de Triacastela, que realmente é menos mal que agora pois iba adiante, cando habíamos presentado unha moción en xaneiro de 2016 e pois aquí coidamos pois que presentamos isto para que se recupere ese proxecto do ascensor de Almáciga e se realmente o de Triacastela pois tardou 2 anos para ver realmente pois a luz, se isto o aprobamos hoxe en outubro de 2018 pois o Gallac en outubro de 2020 pois tamén vexe a luz pois este proxecto e se solucione pois ese problema que hai na Almáciga, non? Nada máis e moitas gracias. Gracias, Gonzalo. Rubén. Sí, eu simplemente parece que imos votar favorablemente, como comentaba Gonzalo, pois este era un proxecto que estaba incluído no Santiago Urbana Norte, no que o Bloque Nacionalista Galego tivo unha especial implicación e, como el ben comentaba, pois que era un dos proxectos que estaba consensuado ca propia veciñanza do barrio, non? Dito iso, o que sí que é certo que, bueno, pasaron 9 anos e neses 9 anos pois habría que analizar tamén algúns cambios e melloras de tipo tecnolóxico para ver se sigue sendo a mellor opción ou non para salvar ese desnivel e despois eu creo que hai outras actuacións que implican menos custe e que se podían acometer xa de inmediato como as que estaban comprometidas, non? Tanto a suba do bus pola Rúa Betanzos como a apertura da Rúa Tomiño, non? Que era outra das cuestións que estaba comprometida cos veciños de Almáciga e que tamén valería para salvar ese desnivel se o transporte público, pois, como está planificado no novo plan de rutas que xa ten presentado o concelleiro Jorge Duarte, pois, o bus urbano fai un mellor servicio pois, a este barrio de Santiago, non? Alejandro. Buenas tardes, gracias, alcalde. Bueno, lo primero que hay que puntualizar es que el anterior gobierno del Partido Popular no paralizó así a secas y gratuitamente el proyecto del ascensor de la Almáciga, ¿no? Es cierto que no se siguió adelante con ese proyecto, pero no se siguió adelante con ese proyecto porque se habló con los vecinos y al final lo que se decidió fue, bueno, pues destinar el importante importe de ese anteproyecto pues a otras actuaciones, a una actuación mucho más integral, bueno, pues que abarcaba pues la reurbanización de determinadas calles y sobre todo que incluía el rebaje de la cuesta que lleva a la Almáciga y que permitiría en el futuro pues la llegada del transporte urbano. Claro, o sea, ya del transporte urbano no voy a hablar, ¿no? Pero ya digo que la sustitución de ese concreto proyecto se hizo de acuerdo con los vecinos para dar lugar por ese importe a unas actuaciones integrales que a ellos pues les beneficiaban más. Nosotros somos plenamente conscientes y somos sensibles pues a la orografía de Santiago de Compostela, que es un problema para mucha gente mayor, y es evidente pues que esto que usted propone pues puede ser una actuación interesante en la Almáciga o en otras zonas de Santiago. Lo que sucede es que necesidades hay muchas y lo que nos parece pues más oportuno es que sea el gobierno municipal quien a la hora de elaborar los presupuestos, bueno, pues ponga este proyecto encima de la mesa a la hora de valorarlo, pero lo coteje o lo compare pues con otras necesidades de la ciudad y si entiende pues que es una actuación prioritaria pues que lo incluya en los presupuestos, pero si entiende que hay otras actuaciones prioritarias, pues lógicamente a lo mejor hay que impulsar otras antes que este. Por ese motivo el Grupo Municipal Popular se va a abstener. Nada más, gracias. Bueno, boas de novo. Con respecto a este tema, creo que vamos poder chegar a un bo porto coas tres intervencións, porque os tres dixeron cousas que poden ter sentido.
É dicir, o proxecto é certo que foi desarrollado no seu día polo Urbana Norte, pero non con un excesivo convencemento por parte no seu día naquel momento do goberno bipartito, porque o proxecto non xenera todo o consenso que debería de xenerar. E a Rubén, ademais, acaba de comentar e acaba de dar na tecla. Eu creo que o actual proxecto que tiña xa 9-10 anos está pois o anticuado ou está fora o obsoleto, entón habería que reconducilo por aí. Por outro lado, tamén é certo que no 2011, coa chegada de Conde Roa ao goberno, constame que mantiveron unha xuntanza cos veciños ali e que reorientaron parte do investimento que ali había previsto para outras actuacións que facían falta na zona. Aún así, eu recoñezo que hai un problema de accesibilidade todavía para esa zona. Entón, o que vou a propoñer é levar este problema á Comisión de Accesibilidade que se acaba de constituir no día de onte, estudiar ali aquel propósito para despois do que ali se decida, pois, tal e como comentou Gonzalo, eu creo que o horizonte de 2020 é un bo ano para poder ter isto desbloqueado, non? Porque este proxecto de ascensor tal e como está plantexado, creo que hoxe está fora ou está obsoleto. Entón, recoñecendo a problemática de accesibilidade da zona, recoñecendo que ali hai que facer algo, vamos a leválo á Comisión de Accesibilidade, ali decidiremos conxuntamente que se pode facer ali e logo pois encargaremos o proxecto e intentaremos incorporalo o antes posible ás primeiras posibilidades que haya para incorporalo nos orzamentos, por eso nos vamos a abster tamén neste punto. Gonzalo. Alguén quere engadir algo? Pasamos a votación, señor secretario. Votos a favor de esta moción do PSOE en relación co proxecto do ascensor de Almácega. Votos a favor. PSOE BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo Popular e Compostela Aberta. Queda aprobada a moción. Pasamos ao punto número 5, moción do BNG en apoio ás persoas denunciadas por reclamaren a devolución do Pazo de Meirás. Orete. Sí. Ben, pois, boa tarde tamén de novo. Como comentou unha das persoas non implicadas nesta cuestión, neste rego, estamos diante dun problema que ten que ver con democracia, con liberdade de expresión, con dignidade, e desde logo con oposición clara e rotunda a este franquismo, a este neofranquismo que nos está invadindo por todos os lados e que está deixando que a Fundación Francisco Franco e a familia Franco faga o que queira unha e outra vez, non? Como é sabido, para non repetir o que aparece xa na exposición de motivos o suficientemente longa de todos os feitos e tamén o que comentou aquí a persoa que fixo justamente a defensa desta reivindicación, o que temos é unha acción simbólica levada a cabo por un grupo de persoas que o que queren facer é chamar a atención a respecto do que é un clamor social, que o Pazo de Meirás ten que ser patrimonio público, que foi un espolio justamente ficar a familia Franco con el, que está ademais nestes momentos sendo xestionada por unha fundación que utiliza para facer apoloxía do ditador unha e outra vez, e que non se entende que a estas alturas do século XXI pois aínda continúe nesa posesión. Tamén facía referencia neste rego a unha cuestión da especial sensibilidade que debería ter este Concello, que debe ter este Concello, e así xa o demostrou en distintas iniciativas aprobadas aquí neste mesmo pleno, porque estamos nós tamén implicados a respecto dese combate legal nestes momentos que temos, a respecto das estatuas do mestre Mateo e tamén das artimañas que a familia Franco está utilizando para adiar esa posibilidade de devolución ao pobo de Santiago de Compostela e ao pobo galego en definitiva, pois estas figuras, exactamente igual como todos os artiluxos de autovendas que fan neste caso, no de Meirás e noutros. Eu creo que estamos nunha situación en que non pode haber marchas atrás neste caso, que temos que ser capaces de devolverlle esa dignidade a todas as vítimas do franquismo, que hai que facelo tamén por elas, por todo o que levan sufrido as familias, e que é unha absoluta aberración desde o punto de vista xurídico e desde o punto de vista político esta petición de 247 anos de prisión e case medio millón de euros de multa para as 19 persoas que formaron parte, xa digo, dunha acción
pacífica que se fai xustamente para chamar a atención sobre algo que logo, por suposto, tivo esa repercusión internacional absolutamente necesaria, mas que ese clamor social dun dereito de liberdade de expresión, dun dereito democrático, en definitiva, independentemente xa do que se pense. Nesto creo que o conxunto das forzas políticas debemos manternos unidas, como fixemos en distintas consideracións, e por iso pido a todos os grupos políticos que voten a favor, porque os acordos están aí ben clariños, non? Expresar o apoio a estas persoas que participaron nesta acción pacífica, manifestar o rexeitamento pola demanda interposta pola Fundación Franco e polos netos do ditador, expresar a condena e o rexeitamento do uso que están facendo a Fundación Francisco Franco do Pazo de Meirás, instar o goberno español para que emprenda esas accións legais necesarias contra a propiedade do Pazo de Meirás, para intentar facer que volva exactamente igual que se está facendo tamén desde o Concello de Santiago, para que poidan volver as estatuas do Mestre Mateo, e dar traslado este acordo ás institucións pertinentes. Entendo que son cuestións básicas e estou segura de que esta moción vai ser apoiada polos grupos aquí presentes. Gracias, Goretti. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois ben, o certo é que relativo con esta moción hai aproximadamente uns 5 anos a Asociación Cultura Aberta de Carral, a quen aproveitamos para felicitar públicamente, pois foi quen de atopar e de facer públicos un documento, particularmente o que facía referencia a Carral, na que unha carta da Xunta pro Pazo do Caudillo, pro Pazo del Caudillo, obviamente, na lingua oficial que se empregaba única, que se empregaba entón, creada no 37, as autoridades coruñesas do réxime absolutamente lexítimo e do dictador, co gobernador civil a súa cabeza, dirixían as alcaldías dos concellos da provincia para que, despois dunha visita que se facía, xeralmente acompañados do xefe de falanxe local, pois fixeran a súa aportación voluntaria á adquisición do Pazo de Meirás para o seu regalo ao dictador. Outras vías de recaudación tamén se empregaron, a voluntaria aportación dos funcionarios do persoal público a través das súas nóminas que se lles descontaba unha cuantía. Ben, no decembro do 38, Franco fai unha visita a Galicia para recibir precisamente ese regalo, ese agasallo, e o ano 38 pois ten a súa importancia, porque curiosamente ese mesmo ano, segundo o proxecto interuniversitario de investigación Nomes e Voces, estes teñen documentado que ese ano 550 persoas foron asasinadas pola represión fascista. Mais adiante, como se ten amosado nun estudo xurídico de grande interese, o que se fai, dado que no 1940 a Lei de Patrimonio Nacional formalizaría a necesidade de que ese ben fora incorporado como ben público e non como ben privado da familia do dictador e do propio dictador, pois se fixo unha compraventa ficticia no 41. Esta parece ser que é a historia legal da adquisición deste pazo. Ben, fronte a esta situación, e polo tanto fronte a máis que lexítima demanda de que volva, obviamente, a propiedade deste pazo a quenes verdadeiramente son os seus donos, que son quenes o pagaron, é dicir, a poboación, pois, neste caso, o Bloque Nacionalista Galego, determinadas persoas, pois concelleiros, diputados e demais, decidiron, corríxanme se en algún dos feitos eu estou trabucado, que nun dos días previstos para as visitas do Pazo de Meirás, por certo, isto garantido por unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, ben, un deses días, diante de que os interesados que chaman ao Pazo para reservar unha das visitas non atopan resposta telefónica, pois deciden acudir ao día da visita, ata onde eu sei, a fin que estaba aberta ao público, polo tanto, a entrada non se pode calificar de usurpación, ata onde eu sei, a casa, é dicir, o Pazo tamén estaba aberto, polo tanto, non se podería calificar de allanamento a entrada na mesma, e o que fan é unha ocupación simbólica e
un acto de protesta. Ata onde eu sei tamén, a denuncia que presenta a Garda Civil non vai acompañada de ningún obxecto, nin de pancartas, nin de bandeiras, porque entendo que non foron retiradas, cando menos non acompaña esa denuncia. Polo tanto, tamén penso que é complicado entender que houbo algún tipo de delito de desobediencia por falta de autorización, dado que non se acompaña ninguna proba dunha manifestación. Polo tanto, dito isto, nos, dende logo, imos apoiar esta moción do BNG, non soamente no que fai referencia ao seu primeiro punto e ao seu segundo punto, senón que, respecto do terceiro, gustaríame lembrar de que na celebración do que era a victoria fascista, vale?, de abril do 39, pois, sí, perdón, a Fundación Francisco Franco emite unha serie de tweets, a parte dun vídeo, no que fai unha referencia a xusta e merecida victoria do bando lexítimo. Por certo, o goberno alemán ten prohibida, clausurada, bloqueado o acceso á conta de Twitter desta fundación, precisamente por apoloxía do fascismo. Polo tanto, nos entendemos que deberíamos sumarnos, vale, a este entendemento de que a apoloxía do fascismo, polo tanto, imos apoiar tamén o terceiro punto e, por suposto, o punto de reivindicación e de reclamación de que se busque unha solución xurídica para que volva o Pazo de Meirás a quen verdadeiramente fixo o esforzo para adquirirlo, que é o povo. Moitas grazas. Gracias. Alejandro. Gracias, alcalde. Si me excedo un poquito, me lo sumo al siguiente turno, que me voy a desatar un poco. O igual que Paco tamén. Me lo resta, sí. Muchas gracias. Bien, el Grupo Municipal Popular se va a abstener, nos vamos a abstener, porque si bien nos reafirmamos en lo expresado, en la voluntad de recuperar Meirás para el dominio, para el patrimonio público, entendemos que esta iniciativa es una iniciativa pensada para dar apoyo a las formas, diríamos, un tanto prehistóricas del BNG y a sus formas de agitación y propaganda, ¿no? Para empezar, hay que recordar algo. En los tiempos prehistóricos, la disputa sobre la propiedad de un bien se resolvía con ocupaciones y a garrotazos. Una tribu se apropiaba de un terreno y la tribu opuesta, disconforme, posiblemente con razones, le disputaba la posesión o hasta la propiedad, y ambas partes resolvían la controversia con malas formas. Los segundos asaltaban la supuesta propiedad del primero y los primeros respondían a garrotazos. Esto es lo que se conoce como la autotutela. Pero la evolución humana dio lugar a una forma más racional de resolver las controversias. Es la conocida como la heterotutela. Dos partes disputan la posesión o la propiedad de un bien y es un tercero, independiente, objetivo, cualificado, esto es un juez, quien resuelve el litigio. Este grupo municipal confía en la argumentada heterotutela y rechaza las formas un tanto prehistóricas de la autotutela. En fin, ¿a qué responde esta moción? Bueno, pues esta moción entendemos que responde sencillamente a la necesidad del BNG de enardecer a su militancia con un emocionante relato épico, con hazañas, aunque sean ficticias y estériles. Y para ello resulta muy útil tomar Meirás. Tomar Meirás tiene unas resonancias épicas pues por la mera combinación del verbo y del topónimo. El BNG debe de creer ilusamente que tomar Meirás le sitúa en el campo simbólico de la toma de la Bastilla o de la toma del Palacio de Invierno, aunque ha de advertirse que se sitúa en ese campo simbólico de una manera virtual, anacrónica, innecesaria, y yo creo que además en un entorno mucho más seguro, que es el del Estado de Derecho. El Grupo Popular obviamente respalda la recuperación de Meirás, pero no respalda la toma de Meirás, aunque yo humanamente y en clave política entiendo a doña Goretti y a don Rubén, porque creo que para ellos, para mantener enardecida la militancia, es importantísimo tomar inmuebles, ¿no? Y yo ayer volví a consultar un poema precioso de un escritor contemporáneo español, que es Juan Bonilla, que cuenta la historia en un poema de un chico que conoce a una chica, se conocen una mañana, se entienden muy bien, toman una habitación de hotel, se toman a sí mismos, y entonces él en un momento dado llama a la cafetería y le dice a ella, ¿qué quieres tomar? Y ella le contesta, quiero que tomemos la embajada americana. Claro, es decir, para la izquierda, tomar la embajada americana o tomar Meirás, pues permite vivir una militancia pues con una emoción que los del PP pues no conocemos, ¿no? Permite
permite saltar muros, correr por una finca, desplegar pancartas, blandir el puño y proferir cánticos, pasar la tarde y hacerse unas camisetas y después, bueno, pues hacer un relato pues, de los 19 de Mirás como si fueran pues, los 4 de Guilford, sintiéndose pues, los héroes pues, de una novela, pues del género de la novela de dictadores de Vargas Llosa, cuando los protagonistas luchaban pues, contra la dictadura de Odría o de Trujillo. La verdad es que hay que tener una imaginación narrativa formidable pues, para decir que hoy en día en España se persigue la libertad de expresión y se encarcela a personas por sus supuestas opiniones e ideas posibles. Tomar Mirás, como digo, como decía, permite un relato épico, un relato de hazañas ficticias y de hazañas estériles, pero bueno, yo creo que cada uno debe asumir sus responsabilidades, máxime cuando uno se desmarca de los pasos institucionales que en conjunto estamos dando para recuperar definitivamente, que no para tomar ocasionalmente el Pazo de Mirás. En este sentido hay que recordar que no hace mucho en el Parlamento de Galicia, por una iniciativa del Grupo Parlamentario Popular, se resolvió dirigirse pues, al Gobierno de la Nación para que inicie los trámites de la recuperación sobre la base de un informe elaborado por una comisión de expertos. En fin, poco más tengo que decir, simplemente decirle a don Rubén pues, que esté tranquilo, a 247 años de cárcel no los van a condenar, ni a muchísimo menos, ni nosotros, por supuesto, lo deseamos en absoluto. Nada más, gracias. Bueno, a posición que vai adoptar o grupo de goberno, e vou facer defensa eu neste punto, é a de apoio, como non podía de ser de outro xeito, a moción que presentou o BNG en apoio ás persoas denunciadas pola acción de reclamar a devolución do Pazo de Meirás, non? máis alá da trivialización que poida haber ou incluso, bueno, o intento de distensión ou os perfiles humorísticos que de alguma maneira encubren situacións máis preocupantes, entendemos que a medida adoptada que as persoas que pacificamente adoptaron unha acción de reivindicación da recuperación dun inmoble que tiña que estar a disposición do público, e o anacronismo é que non o este despois de tantos anos, non merece unha resposta do que se di un Estado de Dereito da dimensión que está a ter, non? E iso é o peor de todo, porque o que latexan todo o que está acontecendo moitos anos despois, pois 43 anos despois da morte do dictador, é que a chamada transición no seu momento, da cal é moi fácil falar coa distancia, e sobre todo algúns que non a pasamos, claramente non suturou, dende o punto de vista de normalidade democrática, determinados comportamentos e determinadas actitudes en todo o que ten que ver cun xuicio popular e público a determinadas prebendas dunha familia que aproveitou un réximen dictatorial para apropiarse do patrimonio público para o seu uso persoal, e que consolidou ese patrimonio familiar unha vez rematada o período dictatorial, e que sigue facendo uso dese patrimonio usurpado e acumulado no contexto dunha dictadura, sin que nada acontecera nin ningunha cuestión teña acontecido, non? Polo tanto, xa me quito 2 minutos porque me olvidara de darlle o tal. Polo tanto, o anacronismo está aí. O anacronismo está en que, por moito que pode resultar humorístico, as persoas que fixeron esa acción se lles pida as penas de cárcere que se lles pode pedir, entre elas o compañero de corporación Rubén Cela. A mí non me faría ninguna gracia se fora a min persoalmente, e, polo tanto, entendemos que non pode haber outra posición que a de solidarizarse e de solicitar públicamente na Corporación de Santiago que eso non aconteza. Eu pensaba estes días, como pode ser posible que a primeira demanda de recuperación patrimonial pola vía civil a está a impulsar a nivel de Estado o Concello de Santiago 43 anos despois, que iso é así. E todos din, bueno, carai, o rodopío de Franco, bueno, pero que a situación política en estes momentos e o contexto e determinadas expresións políticas e determinados contextos e determinadas amparos, ao mellor non acontecerían se tivera sido máis riguroso, co que claramente foi unha posición de permisividade con a continuidade das prebendas daqueles que estiveron no réximen franquista. Aquí confundiuse a transición coa permisividade e co amparo, e iso é así, non?
Entón, eu creo que mentre non seamos capaces de superar e de pasar páxina, eso vai estar latente, e outras expresións políticas que beban desa tradición seguirán emerxendo, por desgracia, no Estado español e como está acontecendo no contexto de Europa. Así que o noso voto vai a ser favorable e bueno, desexamos que isto quede absolutamente en nada e desexamos que o que é o máis importante, que o patrimonio que de todos e todas pase a volver a ser disfrutado por todos e todas e non por unha terceira xeración da familia que se dedica a xogar e a transferir ás sociedades inmobiliarias e a reírse de todos e todas nós, co patrimonio que é de todos e todas nós. Así que vamos a votar a favor. Sí, eu agradezo ao Grupo Socialista e a Compostela Aberta o seu apoio e a respecto na intervención do compañero do Partido Popular únicamente 3 cuestións telegráficas, non? A primeira é que eu teño visto cargos públicos do Partido Popular detrás dunha faixa, tocando bombo, facendo unha cacerolada, manifestándose. Non sei se era prehistóricamente ou do Pleistoceno, inferior ou superior, pero teños visto facendo clarísimamente movilizacións cando eles entendían que se tomaba unha decisión coa que non estaban de acordo, non? Segunda cuestión, do que estamos a falar non dunha ocupación de nada, senón dunha acción simbólica para chamar a atención sobre algo que sí que é certo e é evidente o obxectivo que tivo unha repercusión internacional a respecto de chamar a atención sobre algo que é un clamor social, algo apoiado pola inmensa maioría da poboación. Seguinte cuestión, todo o mundo estaríamos moitísimo máis tranquilos porque claro, non nos van caer eses anos de cárcere a ninguna das persoas implicadas aí, non din, claro, nós sabemos nestes momentos que hai persoas exiliadas, compañeros sindicalistas condenados por participar en piquetes, realmente estamos nun momento en que a represión está sendo bastante forte e sobre todo nese atentado contra a liberdade de expresión. E por último, o certo é que eu sinto moito, pero a mí non me faen gracias algunhas das intervencións e algunhas das palabras do compañeiro, entendo, xa sei que non me teñen que facer gracia, pero quero deixar explícito que non me fan gracia. Hai anos, non, que nunha clase tamén falando da guerra civil e viña unha persoa convidada a falar dela, pois tamén estaba todo o alumnado pois ríndose e rapidamente, tiveron que calar, non, porque estamos a falar de algo que está relacionado de maneira directa con milleiros de persoas mortas, con milleiros de persoas asasinadas, represaliadas, exiliadas, realmente con un proceso de dictadura que fixo, que houbera unha total volta atrás no que significan as liberdades. Entón, a verdade é que creo que ás veces hai un toque de frivolización que me parece que non é de recibo. É simplemente, tamén para rematar, este non foi un acto nin realizado, nin convocado, nin feito, nin promovido polo BNG, senón que foron persoas a título individual, activistas, das que, por suposto, había persoas do BNG. Gracias, Goretti. Paco, algo que engadir, non? Alejandro. Sin ánimo de polemizar, yo es que no vivo, señora San Martín, en 1936, afortunadamente vivo en un Estado de Derecho, y salvo que yo esté equivocado, esa barbaridad, y lo comparto con el BNG, de la petición de 247 años de cárcel, es una barbaridad atribuible a la Fundación Franco, no al Estado de Derecho. El Estado de Derecho todavía no ha dado una respuesta, y evidentemente yo espero que no sea esa la respuesta, asumir la petición de la Fundación Franco, ¿verdad? En fin, nada más. Pasamos a votar, señor secretario. Votos a favor da moción do BNG en apoio das persoas denunciadas por reclamaren a devolución do Pazo de Meirás. Votos a favor. BNG, PSOE, Compostela Aberta. Abstencións. Grupo Popular. Nos non hai. Moción quedaría aprobada. Pasaríamos a unha das 3 últimas mocións, que é a moción do Partido Popular para a recuperación dos terreos do antigo campo de fútbol no Valado, parroquia de Barciela. Maite Cancelo. Bueno, boa noite xa. Dende hai varios anos, un terreo de aproximadamente 7.500 metros cadrados que está situado nas proximidades do lugar do Valado, na parroquia de Barciela, concretamente detrás do que é a estación da gasolineira, da entrada de Sigüeiro, permanece na súa maior parte en estado de abandono total, cheo de silvas, de cestas. O lugar chama a atención dende lonxe porque hai 4 altas torres de iluminación que están enferruxadas que testemunhan o seu antigo uso como campo de fútbol. Era coñecido como Cantroventos, onde xogaba o equipo de Sigüeiro, ata que o Concello de Oroso construiu unhas novas instalacións no seu propio termo municipal.
Co paso dos anos e a falta de actividade, o terreo da Barciela foi converténdose en un mato no que hoxe, ademais das citadas torres de iluminación, apenas se distingue unha das porterías, case engullida por la vegetación. E as ruinosas instalacións que noutra hora foron vestiarios e almacén, únicamente hai unha pequena franxa de terreo que muestra sinais unha mínima atención, probablemente por parte de alguna vez persoa veciña que pode obter algún beneficio. Nunha recente estadía nas posibilidades de lugar, varios veciños comentaron a súa preocupación polo abandono do estado da finca. Hai moito bicho, non? Debido a exceso de maleza que hai no campo. Por a información que dispoñemos, o terreo era de propiedade particular. Ao parecer foi cedido no seu día ao equipo de fútbol de Sigüeiro por un veciño, por lo que calquera actuación inicialmente corresponde, lóxicamente, aos sus legítimos propietarios. En calquera caso, desde o Grupo Municipal Popular presentamos o seguinte acordo para diante deste pleno, que por parte do correspondente órgano de goberno municipal se contacte coa persoa ou entidade propietaria actual da citada parcela situada na Barciela, que noutro tempo se utilizou como campo de fútbol e que hoxe permanece totalmente abandonada, a fin de acadar a súa limpeza, sen renunciar á posibilidade de establecer algún convenio ou acordo para o seu acondicionamento e incluso a obtención dun uso público desa superficie en beneficio dos veciños desa parroquia que tampouco teñen moitas zoas de esparcimento para os nenos ou para os maiores. Mais nada, moitas grazas. Gracias, Maite. Rubén. Sí, simplemente para decir que imos votar favorablemente. Paco. Voto a favor. Rafa. Bueno, sorprendeume sinceramente esta petición, porque tuve que buscar información da última vez que foi usado este terreo como un campo de fútbol. Estaba eu... Sí, estaba eu na escola cando se puido utilizar eso como última vez como campo de fútbol, non? E iso logo, pois, antes dous unha lección de histórica. Bueno, este ano cúmplese o 20 aniversario no que a veciñanza da Barciela planteaba unha cousa tan normal e tan lóxica como que non se lle partira a parroquia en dous e que poideran pertencer ao Concello de Oroso, que seguramente pois fora o máis lóxico e o máis sensato. Nunca entenderei e nunca o entendín como no seu día o Concello de Santiago pois tivo tantas resistencias a non aceptar esa petición, que por outro lado é lóxica. É dicir, a xente da Barciela ten todos os usos, ten un montón de espacios sociocomunitarios a apenas 10 minutos andando de onde están, que teñen todo concentrado en Sigüeiro, e, sin embargo, cada vez que teñen que facer unha xestión no Concello de Santiago teñen que se desplazar 13, 14 ou 15 kilómetros, non? Van ali á escola, van ali ao médico, non ten moito sentido, honestamente, que non soubera aceptado eso no seu día. Ahora mismo estáse a executar unha obra, creo que de vital importancia, tanto na parroquia de Cesar como na parroquia da Barciela, que vai a ter dúas fases, que son os melloras dos accesos, que eso sí que creemos que era unha reivindicación lexítima e xusta da veciñanza para, por decir unha maneira, intentar compensar pois 40 anos de desagravio que tivo esa zona por parte do Concello de Santiago. Eu non teño máis mínimo inconveniente en intentar poñerme en contacto coa persoa ou persoas propietarias desa finca, aunque só sea a efectos de poder tela un pouquiño máis limpia e acondicionada. Dubido moito que poidamos recuperar eso algunha vez para que volva a ser un campo de fútbol, pero sí que é certo que a Barciela carece de espacios sociocomunitarios e incluso tamén carece de zonas para ter eses espacios sociocomunitarios, polo que votaremos a favor e intentaremos facer esa xestión. O que sí que non me comprometo é a recompoñer eso outra vez como un campo de fútbol, senón que poidamos ver ou estudiar que outras cousas se poideran facer ali. Mais nada. Rafael, Maite, algo que engadir? Sí, no, o tema de facer un acordo sería un pouco... Eu non sei que é o propietario, sei o propio club, e se ten capacidade para facer a limpeza. O que sí que é certo que o terreo está... O comentario das veciñas de enfrente, das casas justo de enfrente, co risco que poda haber ante un posible incendio,
e xa digo, además hai que hai moito bicherío provocado por la maleza. Eu non falaba de recuperarlo como campo de fútbol. É certo que fai moitos anos que o campo de fútbol non se utiliza como tal, pero ao principio, cando se construe o campo de Oroso, o de Barciela se sigue utilizando, pero para entrenamento. Os xogadores siguen entrenando na parte de Santiago, pero xogan os partidos no campo novo de Sigüeiro, de Oroso. Que acontece? Eran os propios xogadores os que limpiaban un campo. Vale, non había... Por iso digo que posiblemente o mellor é o club o que teria que facer. Entón, ao mellor non teñen capacidade, pero hai que chegar a unha solución, porque sí que é certo que os veciños se queixan con razón. Pero eu pensaba, ao mellor, unha forma de axudar, non? Sería unha colaboración, un concello co propietario que posiblemente sexa o club de fútbol, nada máis. Alguén quere engadir algo? Paco? Perdón, non fixe intervención antes porque quería lixerar o pleno, pero sí quero decir un par de cousas. A primeira delas, precisamente, diante desta moción, se eu non lembro mal, a calificación que fai o Feixón do uso desta parcela é o uso dotacional. Por lo tanto, cabe toda unha serie de posibilidades. Nos parecenos ben que se miren alternativas máis alá do propio campo de fútbol. Con respecto á limpeza da biomasa, o metendo en conta que tan preto está unha gasolinera e unhas vivendas, iso é que chamar mañá. Iso é que chamar mañá, sen máis. Despois, home, se non se vai dedicar ao campo de fútbol, a verdade é que, home, aínda que solamente sexa por feísmo, probablemente desmontar as instalacións obsoletas que hai, os edificios auxiliares e demais, pero iso obviamente require ese convenio. Mais nada, non só... Entendo que por unanimidade, señor secretario. Unanimidade. Moi ben. Vamos na penúltima das mocións, que é unha moción para instar a Xunta a construción dun novo estacionamento público nas inmediacións do Hospital Clínico Universitario de Santiago. Jorge Duarte. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. A nosa moción ven un pouco motivada polos problemas de aparcamento que hai no espacio do complexo hospitalario universitario de Santiago de Compostela. Digamos que un problema que ven desde o momento da súa construción, fai máis de 20 anos ese problema, a min gustaría facer fincapé na necesidade que temos de dar unha solución para unha área sanitaria, unha poboación da área sanitaria que supera os 400.000 habitantes e que realmente, ao non existir un bon transporte interurbano, necesita acceder ao complexo hospitalario a través de vehículo particular. Digamos que desde o Concello pois hai, ou para a veciñanza do Santiago de Compostela, hai alternativas a través de transporte público urbano, hai alternativas tamén de transporte metropolitano, e o que realmente temos que resolver pois é ese problema de máis de 250.000 persoas que pertencen á área sanitaria do hospital universitario e que non teñen posibilidade de transporte público e que teñen que chegar a este hospital a través do seu propio vehículo. Estas dificultades de construcción, estas dificultades de aparcamento, creo que todos somos conscientes e sabemos, ademais, porque así o sei que falamos varias veces desas mocións repetidas ao longo do tempo, que máis de unha vez teñen vido a este pleno pois esas queixas por falta de accesibilidade, porque hai aparcamentos sobre a beira rúa, bueno, pois falta de espazo para que as persoas podan achegarse ata o hospital por haber unha invasión de coches en todas as beiras rúas. Esta queixa que transmitimos á xerencia do complexo hospitalario ao longo de varias reunións, no ano 2016 con o anterior xerente Luis Verdes, no ano 2017 en abril ca nova xerente, bueno, pois fíxose especialmente, cobrou especial importancia a raíz do proxecto da Facultade de Medicina, na que realmente veuse que esa posibilidade de ubicar a nova Facultade de Medicina implicaría reducir a capacidade de aparcamento existente na actualidade, porque está prevista esa facultade no espazo de aparcamento ao lado dos Gil Casares, e a partir de aí iniciouse unha reflexión pois para a posible ubicación de dous aparcamentos, un debaixo do helipuerto e outro na parcela
que ahora é municipal e que modificamos o planeamento para que poda acoller ese gran aparcamento. A idea, polo tanto, é dotarnos dun aparcamento que dé servicio a toda a área sanitaria, non a poboación de Santiago de Compostela, que ten outras alternativas, pois ali chegan a liña 1, a liña 12, a liña C2, a liña C4 de transporte público. O Concello tamén habilitou o parking de Santa Marta e fixo unha conexión directa ca liña 1 para dar ese servizo, pero sí que é necesario pois esa dotación de aparcamento para toda a área sanitaria. Desde a reunión de 2017 quedamos en que por parte da Xerencia do Complexo Hospitalario faríase un estudio de mobilidade na que se incluíra canta persoa chega para traballar, cantas persoas chegan para consultas externas, cantas persoas están ingresadas e os seus medios de desplazamento. Este informe non se fixo e o que hoxe traemos é unha proposta para completar ese informe que estude cales son os medios de achegarse ao hospital e as necesidades de cada un das persoas que se achega, pechar este documento, como decíamos, e a partir de aí volver a insistir nun ofrecimento que xa fixemos a raíz daquelas necesidades que vislumbramos co debate da Facultade de Medicina para dotarnos nun novo aparcamento. Xa no 2017 se fixo ofrecemento ao conselleiro por parte do alcalde, reiteradas veces, incluso por escrito, trasladamos a Xerencia do Sergas. E o que nós queremos é que haxa unha iniciativa pública para resolver este aparcamento que non dá servicio únicamente só a veciñanza de Santiago de Compostela. Por lo tanto, a nosa moción vai porque se fagan esos trámites para pechar un estudio completo para estudiar as necesidades de aparcamento e por instar a Xunta de Galicia a que contemple a incorporación dunha partida orzamentaria para poder realizar este aparcamento nesta parcela municipal para que lle cambiamos a calificación urbanística e poder acoller este aparcamento soterrado. Rubén. Sí, moitas grazas, señor alcalde. Eu, sin acritude, creo que a proposta que nos trasladan hoxe é cando menos un pouco extemporánea, tendo en conta que o señor alcalde despachou longo e tendido no día de onte co propio presidente da Xunta de Galicia. En calquera caso están legitimados para traer as mocións que estimen oportunas. Nos, desde logo, compartimos a preocupación, non? E tanto é así que temos traído a este pleno municipal en múltiples ocasións esta problemática, non? Algunhas veces en formas de rogos, de mocións, noutras máis completas. En concreto, en setembro de 2015 traíamos unha proposición a este pleno na que abordamos de xeito integral os problemas de mobilidade que hai no entorno do Chus, e aí falábamos da necesidade de reordenar todo o espacio, da necesidade de ampliar a zona do aparcadoiro, da necesidade de mellorar a sinaléctica do aparcadoiro de Santa Marta e tamén incluso da necesidade de que o goberno municipal tivera unha interlocución co parking privado que hai o carón do Chus para intentar, na medida do posible, de abaratar as tarifas do mesmo, que, como todos e todas saben, son as máis altas de Santiago e especialmente elevadas, non? Por tanto, para nós como grupo político é evidente que resulta imprescindible ampliar e reordenar o espazo de aparcamento en superficie do entorno do Chus, por dúas cuestións, non? Unha primeira, porque é absolutamente insuficiente. Isto non é de agora, quero dicir, é insuficiente desde a creación do propio hospital. Desde logo, é unha zona de aparcadoiro que para unha instalación que ten 700 camas, que ten máis de 100 salas de consultas externas, é absolutamente insuficiente, e é insuficiente para dar atención non só ás e os pacientes, sino tamén a familiares, os traballadores e traballadoras do propio complexo ou os traballos de suministro ao propio recinto, non? E a segunda cuestión, porque é absolutamente inaccesible, non? Eu creo que é especialmente patético, e eu sei que aprobamos esa comisión de accesibilidade. Desde logo, si ten que haber un punto por onde tivera que empezar calquera da accesibilidade é no Chus. É patético que no sitio, precisamente, donde van moitísimas persoas maiores e moitísimas persoas con problemas de mobilidade, sexa imposible transitar pola beira rúa para chegar a unha consulta. É impresentable e absolutamente terceiromundista, non? Entón, nese sentido, nós o que queremos é que se faga. E eu creo que aquí o último que necesita Santiago é
un pim-pam de se o ten que facer a Xunta ou ten que facer o Concello, non? Eu, polas declaracións que escoitaba no día de onte, entendo que a Xunta xa dixo que entende que non é a súa responsabilidade, que non é a súa competencia e que non o vai facer. Eu non vou entrar a debatir eso ni siquiera. Eu o que digo é, se eso é así, que o faga o Concello de Santiago. Eu creo que ese aparcadoiro é máis urxente e máis importante que outros, incluso que outros que temos solicitado o noso grupo. Vale? Entonces, eu creo que o importante para os veciños e as veciñas é que se faga. A Xunta non está disposta a facelo ou entende que non é competencia da Xunta ou tal. Bueno, pois avante o Concello de Santiago solucionar un problema que realmente é moi grave. E, por desgracia, xente que tivemos que pasar longas estadías ali con persoas enfermas, sabemos que é unha cousa absolutamente inadmisible para quen está ingresado e tamén para os usuarios e usuarias das consultas externas. Gracias, Rubén. Paco. Gracias, señor alcalde. Pois xa prácticamente boa noite. Mira, o primeiro, se mo permiten, unha pequena brincadeira. É dicir, cando leín a moción, tive a sensación de que estaba lendo a moción dun grupo que estaba na oposición, e unha moción como as que nos presentamos habitualmente. Non? Entón, cando a leía, tive esa impresión, non pude menos que pensar si o que estaba facendo Compostela Aberta era comenzar un proceso de entrenamento polo que poida pasar a partir do 26 de maio do ano que ven. Entón, si din, bueno, é que como podemos estar na oposición, imos estar. A parte desa brincadeira, eu non vou entrar nas competencias, non vou discutir as competencias, pero si vou discutir responsabilidades. E quero dicir que o Sergas ten responsabilidade co que está pasando co tema do aparcamento do clínico. Punto 1. Ten responsabilidade porque se planificou mal todo o desenvolvemento do complexo. E como se planificou mal, tiveron que ir facendo novos edificios, ampliar as urxencias, ampliar as consultas, crear uns edificios para laboratorios de investigación, o centro para o ciclotrón, e todo iso foi eliminando espazos de aparcamento que estaban ali. A parte de non ter feito un aparcamento subterráneo no momento que se construía o hospital, por exemplo. Por lo tanto, hai unha responsabilidade, sí. Responsabilidade, do noso punto de vista, engadida, porque a normativa autonómica para os centros comerciais e se exixe un aparcamento para reducir o problema de tráfico que van xenerar. E non xenera problemas de tráfico no hospital, onde neste hospital, ademais, non son os 97.000 persoas desta cidade que acuden a él, sino 450.000 persoas da área sanitaria. E se pensamos nas referencias de rexión sanitaria, falamos de casi 950.000 persoas. Por lo tanto, sí hai unha responsabilidade por parte do Servizo Galego de Saúde. O tema da brincadeira viña, por outra banda, polo sentido de que obviamente está absolutamente legitimado a Compostela Aberta de traer ao pleno unha moción como a que trae, pero o que nos esperamos dun goberno é que veñan a dar conta dun convenio firmado ca Xunta de Galicia e cunha solución para este problema. Solución que pode vir dende falar cos Sergas e chegar a un acordo para a bonificación das tarifas do actual concesionario, por exemplo, para os acompañantes ingresados, ou para as visitas aos ingresados, ou para consultas externas, por exemplo, como se ten feito, por exemplo, no aparcadoiro que tamén é de concesión en Ourense, no complexo hospitalario de Ourense. Ou, por exemplo, plantexar a posibilidade de financiamento compartido por parte da Xunta de Galicia dun microbús con alta frecuencia que faga de lanzadeira para ese aparcamento de Isaxore de Santa Marta e o Chus, simplemente facendo continuamente ese traxeto que só funcionaría por las mañás, porque fundamentalmente a presión ven das consultas. Ou ben, evidentemente, nos truxemos aquí unha moción no seu momento para unha reordenación de espazos e de accesibilidade do complexo hospitalario universitario de Santiago. Ou mesmo plantexar a posibilidade dunha hora, non digo de cobrar, senón digo precisamente dunha rotación, asegurar a rotación, porque hai xente que pasa ali toda a mañana e non está en consulta toda a mañana. E despois, outra posibilidade, evidentemente, un novo aparcamento. Hai que ver como se vai facer, vai ser gratuito, vai ter tarifas, se é gratuito, cal vai ser a resposta do actual concesionario, pode pedir o rescate porque entende que cambian, que mudan as condicións. Iso hai que telo claro, pero nós o que queremos é que o goberno de Compostela Aberta veña aquí a un pleno a dar conta de que ese convenio está firmado ca Xunta de Galicia e que está resuelto o problema. Moitas gracias, Paco. A usted. Sí, moitas gracias. Sí, a verdade é que esta moción con esta moción é coa seguinte da sensación de que Compostela Aberta está cómoda nun papel de oposición, non parece que a xestión con eles non va, non? E nós temos presentado unha emenda, non sabemos se o grupo de goberno vai aceptar esta emenda. Intuimos que non, non?
Non sei se iso é así, non? Ben, a verdade é que nos cuestionamos a utilidade desta moción xusto na semana en que o señor alcalde estivo co presidente da Xunta, non? Por lo tanto, nos a verdade é que a primeira pregunta que nos facemos é: ten interese o alcalde en resolver a problemática? Bueno, dá a sensación de que non, non? O que quere o alcalde aparecer como o valedor de algo, o campeón da defensa dos intereses dos traballadores e dos pacientes do noso complexo hospitalario, non? O resultado é o de menos. O que é importante é dar unha imaxe de que aquí loitamos polos dereitos da xente, non? Presionar a Xunta, eso tamén está ben, dar aquí a sensación de que estamos aquí na loita. E nos, claro que cuestionamos as formas, non sei se as formas son as millores para ter unha relación, digamos, interesante e útil á cidade coa Xunta, e tamén o fondo deste tema, puesto que é evidente que o Sergas ten unhas competencias, pero tamén é evidente que o Concello pode facer moito máis, e vostedes están no Concello, señor alcalde, claro. Nos que é o primeiro que consideramos, claro, que hai que facer? Pois instar a órgano correspondente do Concello a establecer unhas tarifas máis baratas no todo o aparcamento público do Chus, aparcamento público concesionado por los gobernos de progreso, por certo. Miren, no Hospital Álvaro Cunqueiro, ese que vostedes din que é o peor do mundo, €1 a primeira hora. Complexo Hospitalario Universitario de Coruña, €1,85 a primeira hora. Complexo Hospitalario de Lugo, 1,60. Complexo Hospitalario Universitario de Ourense, concesión da Deputación tamén, porque igual a vostedes a Deputación de Ourense non lles gusta tampouco, 1,75. O noso 2,10. Un día, 24 horas, o noso é o máis caro, 15,4 euros. Por lo tanto, vostedes poden facer esa xestión e é a súa competencia. Tamén poden facer ese traballo que suliñou e que indicou o voceiro do Partido Socialista para conectar millor o aparcamento disuasorio de Santa Marta e permitir que os traballadores do Chus poidan aparcar no aparcamento de Santa Marta coa seguridade de que van ter unha conexión co Chus para poder chegar ao seu traballo, non? Por lo tanto, nós creemos que a Xunta claro que ten un compromiso co Chus e con Santiago, que ten ese compromiso de ampliación, de execución da nova facultade, e o Concello que ten que facer é traballar o seu carón, colaborar, facilitar e viabilizar as propuestas. Pero claro, estamos a 6 meses dunha campaña electoral, estamos rematando un mandato, non fixeron nada, e agora pois pretenden xustificar a súa inacción cunha moción absolutamente extemporánea. As competencias de mobilidade, señor Duarte, son súas, na cidade e na contorna do Chus, e a conexión do Chus co resto da cidade é responsabilidade do Concello. Por tanto, vostedes teñen moitísimo que facer e moitísimo que coordinar coa Xunta de Galicia. Non teño ninguna dúbida que a Xunta de Galicia nese traballo estará en colaboración co Concello. Moitas grazas e máis nada. 2 minutos, segunda quenda. Bueno, vou ir rápido con algunhas cousas. 2 minutos. Isto é unha moción porque estamos instando a Xunta de Galicia a que faga algo cando, se non iría na primeira parte, se fora cuestión nosa, pero non é nosa. E por qué? Porque cando foi o tema do hospital, da Facultade de Medicina, quedou sobre a mesa esa necesidade de dotarse de aparcamentos antes de iniciar a construcción. Mesa na que estaban tanto o Sergas, como a Xerencia do Hospital, como a Universidade, como o Concello. E esa necesidade quedou sobre a mesa na reunión que tivemos o 16 de abril ca señora Eloína Núñez. Desde o 16 de abril ata hoxe, un ano e medio despois, ningunha resposta ata esta semana por parte da xerente do Sergas. Por lo tanto, por que traemos aquí? Para que este pleno lle exixa a Xunta que se molle e que se comprometa a estudiar solucións para mellorar a accesibilidade. Por eso traemos aquí, para instar a Xunta a que cumpla cos acordos e os compromisos que tomou naquel momento. Se é competencia do Concello ou da Xunta ou das dúas administracións, é algo que tenemos que falar, pero que non pode ser que a xerencia do hospital durante un ano e medio non dé resposta, nin faga o estudio que se compromete a facer, nin fale nada máis deste tempo. Nós si temos un servicio de lanzadeira que cubre o aparcamento de Santa Marta, que cubre o aparcamento de Santa Marta, que polas mañás xa está cheo, e que se cubre cun servicio cada 15 minutos, e que xa está cheo. Santa Marta está cheo polas mañás e cada 15 minutos ten un bus. Ese xa non é o problema. O problema é que seguimos sin ter plazas de aparcamento e que vai agravarse o problema ca facultade. Logo diremos que desaparecen plazas e que ninguna institución fixo nada. Nós si fixemos algo, dotar dunha parcela que pode acoller un aparcamento para 500 persoas. O que non queremos é sacar unha concesión
como fixo no seu momento o Goberno de Progreso, polo cal esa concesión a 50 anos bloquea as tarifas dese aparcamento e son as máis caras, e a empresa, como ten unha concesión que lle garantizaba ese prezo, non o rebaixa. Por qué? Porque houve unha concesión que deixaba atado por 50 anos as tarifas. Eso é o que non queremos, que volva a pasar o mismo neste aparcamento, e por eso apelamos a iniciativa pública por parte da Xunta de Galicia e tamén por parte do Concello que xa pon o terreo para facer ese aparcamento que resolva os problemas. Rubén, algo que engadir? Sí, eu son unha cuestión, non lembro en que datas, e non vou facer eu aquí de valedor de ningún conselleiro nin conselleira do Partido Popular na Xunta de Galiza, pero o que é certo é que en 8 anos que levou aquí neste Concello foi o único caso donde un conselleiro da Xunta de Galiza se puxo en contacto con un portavoz dos grupos da oposición para presentar o proxecto de ampliación do CHUS e da Facultade de Medicina. Naquela reunión, bueno, o conselleiro plantexaba algo que cando menos non parecía disparatado, non? A Xunta de Galiza vai facer un investimento moi importante en Santiago para dotar desa nova Facultade de Medicina, vai facer un investimento importante na ampliación do CHUS e vai facer un investimento importante na ampliación do aparcadoiro, precisamente na zona que é responsabilidade directa do Sergas, que é a do heliporto. E vai a facer un aeroporto, un aparcadoiro en altura, non? Non sei se iso finalmente vai ser así ou non vai a ser. Eu, polo menos, foi o que contou naquela reunión, non? Eu o que digo é, se hai hoxe a certeza de que non vai a facer o aparcadoiro a Xunta de Galiza, eu creo que ese aparcadoiro no entorno do CIMUS fai moita falta. E eu creo que debe ser público, de xestión pública. E eu creo que hai unha oportunidade para facelo e para que o xestione TUSA. E reitero, e mira que o noso grupo ten feito peticións de outros aparcadoiros. É máis urxente este. Entón, se o fai a Xunta, pois todos encantados e moi contentos. Que non o fai a Xunta, que o faga o Concello de Santiago. Que o faga o Concello de Santiago. E non se preocupe, señor Duarte, o aparcadoiro non rebaixará ahora as tarifas porque ten amarrado unha concesión tal. Non se preocupe que se hai un de TUSA con precios públicos xa baixará o día seguinte as tarifas. Algo que engadir, Paco? A primeira cuestión. Si durante un ano, eu non vou poñer en dúbida o que di vostede, si durante un ano non tiveron vostedes resposta, neste caso da xerenta do Sergas, ni de ningún outro responsable do Sergas, este Concello ten un grave problema de relacións institucionais. Eso é evidente. Non sei de quen é a culpa, pero este Concello ten un grave problema de relacións institucionais porque non te contestan un ano nun tema tan serio, tan importante, tan estratégico para esta cidade como ademais é o complexo hospitalario universitario. Punto 1. Punto 2. Mire, o tema que falábamos antes da lanzadeira. Mire, 16, é que eu coñezo, é que eu moitas veces teño caminado por aí para ir ao traballo. Mire, 16 minutos nesa zona da cidade. Cando chove en Santiago tampouco é raro, e podo asegurar que é moitísimo tempo. É moitísimo tempo. E se por enriba ti tes un doente que está esperando para consulta ou tes ingresado, aínda é peor. Polo tanto, valoren esa posibilidade e valoren a posibilidade de que aporte parte da financiación a Xunta. Eu non digo que o faga todo o Concello, pero negocien, séntense e negocien iso. Mire, as tarifas do aparcadoiro. Mire, os aparcadoiros, todos os aparcadoiros en toda España concesionados dos hospitais son carísimos, fundamentalmente porque traballan pola mañá. E, polo tanto, pretenden sacar nas tarifas da mañá o que outros gana pola mañá e pola tarde. Isto é así. O que pasa que pola tarde, claro, manteñen as tarifas da mañá, aínda que moitas veces están moi valeiros. Renegocian as tarifas. Falen tamén ca Xunta de Galicia para a posibilidade de renegociar e de bonificar parte das tarifas. Claro, é que non é unha casualidade que o diga, porque unha diputación, da que non se pode dicir que o Partido Socialista pois estea moi de acordo con quen está gobernando ali, que o Partido Popular, pero en Ourense, e que chegaron a ese acordo e que baixaron moitísimas tarifas que teñan. Polo tanto, posibilidades hai. Eu insisto unha vez máis. Eu aquí o que me gustaría sería que, en vez de atoparme unha moción para instar a Xunta, nos atopáramos un dar conta de que hai un convenio firmado por este goberno municipal e polo goberno da Xunta de Galicia que resolveu o problema. Mais nada, moitas gracias. Gracias, Paco. Agustín. Sí, muy brevemente. Lamentablemente, señor Duarte, tengo que cuestionar su credibilidad y, por lo tanto, también la actitud que ha llevado al gobierno a presentar esta moción, porque dijo usted, y supongo que dijo bien, estuve reunido con la gerente del complejo hospitalario en abril.
Bueno, me consta que usted obtuvo respuesta de lo que había solicitado en mayo y repetida en septiembre como consecuencia, también, señor Duarte, repetida en septiembre como consecuencia de que probablemente usted, señor Duarte, pues acostumbra a meter documentos en el cajón. No los haga. Vale, da igual. Señor secretario, Abril 2017. a votación, que está o CO2 moi alto e perdemos o fío. Hai unha emenda que non é aceptada, non? Ben, a emenda rexeitada. Entonces, votos a favor da moción de Compostela Aberta para instar a Xunta de Galicia a construción dun novo estacionamento público nas inmediacións do Hospital Clínico Universitario de Santiago. Votos a favor. Compostela Aberta. Votos en contra. Votos en contra. Ningún. Vai volvo. Abstencións. PP, PSOE e BNG. Pasamos a última das... Quedaría rexeitada. Aprobada. Señor secretario, si nos rexeita a moción sin ningún voto en contra... Perdón. Será el primer caso... É certo, perdón. Estaba pensando en... Imos á última moción do día, que é unha moción de Compostela Aberta en relación á creación dun centro de tecnificación dos deportes da raqueta en San Lázaro. Noa Morales, a túa quenda, 4 minutos. Vale, xa está. Bueno, pois nada, moi boa noite a todos. Como ben sabedes, esta moción que presentamos ten que ver ca chamada, bueno, ca coñecida como Cidade da Raqueta, e é que, bueno, en Santiago de Compostela carece de instalacións públicas, incluso privadas, para a práctica do badminton, dos squash e do tenis de mesa, a pesares dos numerosos éxitos que estas tres disciplinas deportivas teñen alcanzado nos últimos anos na nosa cidade, non? Tanto no squash, aínda que a figura sobresaínte a de Borja Golán, bueno, a selección galega de squash é unha das que ten mellores resultados no Estado. En tenis de mesa temos o Arteal que xoga en división de honra e ademais que compite a nivel internacional, e no badminton pois contamos nesta cidade cunha figura como é a de Rodrigo Sanjurjo, campeón de España en sub-15, non? A principios do ano pasado, o alcalde de Santiago, despois de manter unha interlocución cos representantes das tres federacións galegas destes deportes, anunciou o compromiso de impulsar a creación dun centro de tecnificación destes tres deportes de raquetas, para o que se encargou pois un primeiro anteproxecto que se consensuou co Departamento de Urbanismo máis que as tres entidades a súa futura localización no que sería o contorno do Estadio Municipal de San Lázaro, non? O anteproxecto foi comunicado aos representantes das tres federacións, como digo, deportivas, así como a Secretaría Xeral para o Deporte da Xunta de Galicia e a Deputación da Coruña no seu momento. A propia presidencia do Goberno galego recibiunos a principios deste ano cunha copia completa do anteproxecto con todos os detalles do mesmo, non? Así mesmo o alcalde presentoulle a iniciativa nunha xuntanza de Madrid ao Consello Superior de Deportes para solicitar a súa colaboración. O obxectivo, obviamente, é impulsar entre todas as administracións un novo equipamento deportivo que ten, ademais dunha alta demanda, que daría servicio non só a Compostela, sino tamén ao conxunto do país pola especificidade, ademais da instalación que o fai único no Estado. A cidade da Raqueta busca, pois, como digo, solucionar esa carencia de equipamentos específicos para a práctica deste deporte en Santiago, non? Estamos ante un proxecto de cidade que poderá acoller todo tipo de competicións, non só locais e escolares, sino tamén probas e certames de carácter estatal ou mesmo internacionais. Para cumprir coas demandas das tres federacións, o Concello de Santiago asumiu a realizar as modificacións necesarias no Plan Especial Deportivo de San Lázaro para que ese centro sexa realidade, e en xuño de 2018, ademais, a Xunta de Goberno aprobou a remisión á Xunta de Galicia da solicitude para iniciar a avaliación ambiental previa á modificación do plan en relación coa parcela na que se localizarán as instalacións. Por todo isto, unha vez remitida a solicitude, a Xunta de Galicia obviamente ten un prazo de 3 meses para remitir o seu informe de avaliación ambiental e posteriormente abrir o prazo para a presentación de alegacións. Por todo isto, o Grupo Municipal de Compostela Aberta presenta para a súa aprobación no pleno os seguintes acordos: requerir a Xunta de Galicia para que remita o informe de avaliación ambiental que permita continuar e avanzar
e completar a modificación necesaria no pexón de Santiago, solicitar a Deputación da Coruña que, segundo a súa boa disposición, a comprometerse co proxecto, contemple e incorpore nos próximos orzamentos de 2019 as partidas necesarias para iniciar as obras, instar a Xunta de Galicia a que complete e incorpore nos próximos orzamentos de 2019 as partidas necesarias para iniciar as obras da cidade de Raqueta en Santiago, urxir ambas administracións provincial e galega, así como o Consello Superior de Deportes, asinar o convenio que permita a construcción en Santiago desta instalación e, por último, dar traslado dos seguintes acordos ao Parlamento de Galicia e a todos os grupos parlamentarios nel presentados. Despois, con respecto ás emendas que se presentaron, por orden de chegada, decir que non aceptamos a do BNG porque consideramos que non mantén relación ca moción presentada, e sí que se aceptan as emendas do PP porque, bueno, están na liña do que se falou con presidencia nun primeiro momento e co falado tamén na reunión que mantuveron o alcalde e o presidente. Non así pediuse a inicios de verán un estudio de viabilidade o COLEF que foi entregado agora recentemente xunto co anteproxecto. Moi ben. Goretti. Sí, ben, eu vou comezar por dicir que o Bloque Nacionalista Galego está preocupado, por suposto, por esta falta de infraestructuras deportivas e, de feito, a necesidade, non nestes termos, a verdade que a terminoloxía de cidade da Raqueta non la atribuímos, non é nosa, pero sí sobre esa necesidade de poder ter pistas e instalacións deportivas e un centro destas características realmente para a cidade é cuestión que nos apuxamos en riba da mesa na negociación dos orzamentos de 2017. Entón, estamos de acordo co que se pretende, o que se quere e que é unha necesidade para Santiago. Agora, non estamos de acordo, e de aí a nosa emenda, a respecto de como se formula esta moción, porque gobernar é executar, priorizar e planificar. E claro, aquí é certo, volvemos a algo que se repetía antes por parte de outras persoas, e eu creo que é lóxico. Claro, esta moción é do goberno ou é da oposición, outra vez, porque claro, aquí instamos. Eu non me vou meter na maneira de planificar e de negociar con outras administracións, non, vou non explicar perfectamente se se ven os casos e os exemplos. Desde logo, coa Deputación da Coruña, en ningún momento, ninguna das distintas, xa non nos vetamos en que hai un plan único onde hai unhas cantidades importantes e onde o Concello de Santiago que ten que priorizar que investimentos pode facer. Pero independentemente diso, simplemente poñendo ano 2018, investimentos especiais que fixo e que está a facer, nalgúns deles que están en procedimento aínda, outros que xa están feitos, a Deputación da Coruña para o Concello de Santiago. En ningún deles se fixo un acordo plenario de instar a Deputación da Coruña para nada, e que simplemente hai un representante de Compostela Aberta na Deputación, co que se fala coa persoa do goberno que corresponda, e senón a través dunha priorización que se centralice na alcaldía tamén e que se teña de acordo cales son as prioridades. Pero no ano 2018 ningún destes acordos tivo que pasar por un acordo plenario absolutamente de nada, e houbo investimentos especiais a parte dos máis de 2 millóns de euros recibidos a través do POS, onde ademais aí pode haber unha priorización do Concello como queira, ano 2018. Investimentos importantes, movémonos entre os máis de 80 e pico mil aos 215.000 euros. Supercopa de baloncesto, Legado Carlos Masides, Espazo María Miramontes, que ademais se perdera no ano 2015, que se recuperou agora, a Casa das Máquinas, Auditorio, e esta semana hai 2 días acabo de asinar que se inicia o expediente para tamén unha nominativa para o apoio a axuda aos centros do ensanche e aos centros do rural. Entón, en ninguna destas cuestións pasan por aquí, o que se fai é falar, negociar, priorizar, decidir cal é. O Concello de Santiago pode comezar isto agora se quere. Prioriza agora que algúns destes investimentos non e tal, pois poden acardar e póñense outros, podía telo comenzado, pero isto é unha cuestión de priorización do propio, e o certo é que o lóxico aquí o que se nos ten que traer é un convenio, un apoio, algo que xa veña feito. Foi como fixemos até o de agora. A min que nos me digan, non sei se que a Xunta é necesario outro procedimento. Desde logo que a Deputación, ningún destes viñamos aquí a decir que instemos a Deputación a tal a non sei canto, senón que hai unha negociación porque é que estamos
estamos falando de unha moción que presenta o Goberno. O Goberno negociará, hai boa disposición, faise, preséntase, cal é a proposta de acordo. Entón, desde logo, non entendo que teñamos que poñer, que teña que incorporar isto nos orzamentos de 2019 de tal, porque ten que haber unha planificación e unha priorización que depende do que decida o Concello de Santiago, con esa parte de axuda especial que está ben claro que a Deputación da Coruña está facendo. Xa digo que os investimentos de que falei, e non son todos, son máis de 1 millón de euros. A parte do POS, a parte das axudas en concorrencia competitiva. Entón, a verdade é que esa maneira de como, por iso nos parecía que estaba moito máis lóxico, e por suposto que garda a relación, ao mellor garda moito máis a do PP para o Compostela Aberta, pero desde logo a relación total incorporará o que poida poñer, o que necesite o Concello de Santiago, pero polo menos a respecto da Deputación buscará a colaboración con outras institucións, como se fixo até o de agora, polas canles lóxicas, que se planifique, que se fale, que se decida, e cales son as prioridades que decida o Concello e tal. Eu xa digo que isto puido facerse no 2018, porque houve unha cantidade en investimentos especiais para Santiago de Compostela moi superior á cantidade da que se falou, que se puxo en riba da mesa, que se puidese facer. Entón, non hai ningún problema, pódese facer. Nestes momentos, xa digo, como hai algunha que ainda está en tramitación, se priorizamos esta, vai esta. Entón, sin problema ningún. E, desde logo, o que non é de recibo é dicir que non ten nada que ver que a situación das pistas de pádel, estamos en outubro, leven 2 anos en situación de irregularidade absoluta e operando sin contrato. Se iso non ten que ver, pois, vai rematando, Goretti. Gonzalo. Boa noite de novo, compañeros e compañeiros. Aquí o que pon en evidencia, pois, obviamente, pois, é unha falla de relacións institucionais total, non? Está moi ben a foto que onte fixo, pois, neste caso, o alcalde co presidente da Xunta, e realmente, pois, levou da mesma menciña que estamos levando nós aquí 3 anos. Estamos estudando, estamos traballando nelo. Pois, realmente, foi a contestación que se fixo respecto, pois, á cidade da Raqueta, non? Nós estamos moi acostumados, xa digo, máis de 3 anos con isto, non? Realmente, pois, quedamos perplexos, pois, que isto, que quen sexa o goberno, pois, que presenta aquí, pois, esta moción, non? Realmente o que tiña que facer, neste caso, o equipo de goberno, era traer aquí os convenios pechados, dar conta deles, igual que o fixo ca Supercopa de baloncesto, que veu con un convenio pechado, a Xunta de Goberno, e punto. Entón, así, a Diputación si puso a súa partida económica, era o que tiña que facer. Pois, neste caso, tiña que facerse, pois, totalmente igual. Non vamos a votar en contra única e exclusivamente por respeto, así o digo, por respeto aos distintos presidentes das 3 federacións, porque levan moito traballo, moita ilusión, moito esforzo para poder levar adiante, pois, este proxecto. Nos, ademais, xa apoiamos tanto públicamente como privadamente, que realmente sempre vamos a apoiar todo tipo de infraestructuras deportivas que se fagan nesta cidade. Podemos estar máis menos de acordo no emplazamento onde se vai o gallá, pois, facer esta cidade da Raqueta, non? Porque nos era algo xa que levábamos no noso programa electoral e buscábamos, pois, outro emplazamento para que realmente, pois, medrara a cidade noutros lados, non? Como se fixo, pois, con outro tipo de instalacións deportivas ou con outro tipo de instalacións, como pode ser o Auditorio de Galicia ou mesmo o hospital, para que realmente, pois, crecera e medrara, pois, os distintos barrios da nosa cidade, pois, moito mellor do que estaban, non? Volvo a dicir, realmente quedamos totalmente perplexos realmente cando leímos, pois, esta moción, porque pensábamos que era algo que se estaba máis que falado, máis que debatido, e realmente, volvo a dicir, aquí o que se tiña que traer eran os convenios pechados, única e exclusivamente. De aí que o noso voto vai ser a abstención. Gracias. María. Bueno. A ver, que me oriente. Entón, visto que se acepta a emenda que presentou o PP de substitución, os acordos serán os da nosa emenda, que comportan unha serie de obrigas para o Concello, que iso era un pouco o que nos fallaba, non? Na súa, que, entre outras cousas, é que nos den traslado á Corporación do estudo de viabilidade, tanto técnica como económica, e que insten ás administracións todas, incluída ao Consello Superior de Deportes, e tamén fagan a súa chega económica. Non? Isto é así como queda. Bueno, pois nada máis, vou a ser o tono amable, porque hoxe Goretti, cando un goberna e lle dan, como cambio o tono, Goretti, con cariño, xa sabes que cho digo. Bueno, pois vamos a votar a favor, nada máis, grazas. Bueno, sin ánimo de dilatar nada, non vou facer uso dos minutos, pero por aclarar, non? É dicir, hai unha motivación na aceptación da emenda, polo falado onte na reunión co presidente, polos contactos co Centro Superior de Deportes e por contactos informais
feitos ca área de deportes da Diputación e tamén ca Secretaría para o Deporte. Entón, bueno, hai un intento de ir ao modelo constructivo de reparto entre as tres administracións e logo para o mantemento buscar o apoio, sobre todo para algunha especialidade co Centro Superior de Deportes. Vale. Está o anteproxecto e o manual onde entregouse o presidente porque a propia Secretaría Xeral para o Deporte e o presidente solicitaron a través do seu gabinete o manual de desenvolvemento do centro. Quero dicir, non vimos aquí sin nada. Hai unha modificación de plan, hai un manual desenvolto, está o anteproxecto, imos a contratar o proxecto. Antes de meternos no proxecto necesitábamos saber se había compromiso de financiamento e eu tampouco dramatizaría tanto polo feito de que a posición de goberno sexa respaldada pola corporación. É dicir, eso. Pero bueno, vamos a acabar que estamos todos moi cansados. Así que pasamos a votación, señor secretario. Sen segunda quenda, non hai segunda quenda. Vale. Pensei que xa acabáramos, vale, pero disculpa, unha aclaración, vale. Noa, pero discúlpame, porque dera por suposto que acabáramos o debate. Nada que engadir, creo que xa que a aclaración que fixo Martiño para mí xa é suficiente. Era buscar unha idea de declaración institucional. Non entendo o nerviosismo de Gonzalo, nin entendo o que me estás contando, Goretti, de verdad te lo digo, porque que si me diste que a emenda que presentas, que a segunda parte ten relación con isto, é como decir que están en San Lázaro e que me presentas aproveitas para presentarme unha demanda de rozas, porque, bueno, aproveitando que se vai a construir en San Lázaro, hai que rozar unha parte de San Lázaro. Non ten nada que ver. E nada máis. Sí, a ver, hai unha cuestión clara que é a maneira en que quen está exercendo a acción de goberno presenta as cousas e que como se presentan as cousas, como requerir, solicitar e tal. Eu xa digo, non me vou meter nas cuestións que a Xunta, pero a respecto de solicitar a Deputación da Coruña, eu fixen aquí, claramente dixen, ningunha das cuestións relacionadas que tiveron un apoio explícito por ser unha cuestión especial por parte da Deputación da Coruña tiveron ningún acordo plenario previo. Non ten ningún sentido. O que se fai é que o goberno decide, prioriza, di que ten e negocia iso. E dentro desa negociación informal que houve, o que houve é únicamente o que se di sempre. A Deputación da Coruña participará cando participen tamén outras administracións e establézase como, en que cantidades e que haxa un estudo nese sentido. Entón, eu entendo que é necesario, pero a formulación non é a lóxica. Non é a lóxica solicitar que teña que incorporar nos orzamentos de 2019 tal, non sei canto. Será no momento en que estean o resto das achegas, no momento en que estea a planificación e no momento en que o goberno decida que esa é a súa prioridade, igual que foron outras prioridades noutros momentos. Eu creo que ten absolutamente toda a lógica do mundo e que iso non se faga a través dunha moción deste tipo, non? A verdade que é unha cousa un tanto extraña. De calquera maneira, nós, como estamos a favor do proxecto e, por suposto, que vai haber colaboración e esa colaboración está máis que mantida, con esta incorporación imos votar a favor do. Moitas gracias, Goretti. Gonzalo. Sí, pois é dicir eso, que as declaracións institucionais non fanse de outro xeito, non trendo pois aquí unha moción. María. Unha cuestión sobre... Ben, grazas. En relación ao informe de avaliación ambiental, é certo que se solicitou unha avaliación ambiental como simplificada, con un trámite de 3 meses, pero, bueno, por as afectacións ambientais emitirase ordinaria, que son 4, pero nos 2 casos están en prazo, se non chegou, estará a piques de chegar, pero en todo caso entrou na Consellería en xullo con doble L, e non en xuño con ñ. Máis nada, gracias. Moi ben, gracias pola información, María. Pasamos a votar, señor secretario. A emenda do BNG foi rexeitada, entonces se vota a emenda do PP que é de sustitución co limiar de Compostela Verde. Ben, votos a favor, en este senso, desta moción sobre a creación dun centro de tenificación de deportes de raqueta, Compostela Berta, PP, BNG, votos en contra ningún, abstencións, entón quedaría aprobada. Bueno, levantamos a sesión. Moitas gracias.